A mano izquierda hay un ensanchamiento y hay una plaza que está muy deteriorado, sobre todo metros y metros de bordillo separado, probablemente porque no estaba bien sujeto cuando se hizo, pero el caso es que da una imagen penosa. Aparte hay un banco que tiene hace bastante tiempo lo que es el asiento roto. Entendemos que da una imagen penosa. Para eso están los contratos de mantenimiento. Yo creo que hay que repararlo porque, bueno, pues no es que sea grave, pero está muy, muy desatendido. Nada más. Damos conta do rogo e intentaremos resolvelo a maior brevidade posible. Gracias, Rafa. O seguinte rogo do BNG para o mantemento dos labirintos de camelias do Parque de Belvís, Goretti. Si, pois como se tocou de parques, imos co Parque de Belvís neste caso. O certo é que o labirinto de camelias do Parque de Belvís, se o miras desde un pouco de lonxe, pois é difícil apreciar o mal estado en que está no seu interior. Pero a nada que entras, daste conta de que aí, pois eso acaba se convertendo nunha esterqueira onde se recolle absolutamente de todo, non? Fixemos fotografías neste momento, xa o denunciamos públicamente tamén, botellas, envoltorios de plástico, excrementos, preservativos, ervas que están, vamos, xa non se sabe que zona, son zonas de paso ou son espazos onde debía de haber realmente camelias. É unha mágoa que un lugar tan emblemático como este pois teña un espazo tan absolutamente descoidado. Así que pedimos que se faga o conveniente mantemento, por suposto. Xan. Si vades agora por ali veredelo noutro estado. Noutro estado? O seguinte rogo do Partido Socialista relativo á petición de información sobre a situación actual da Escola Infantil Xardín da Infancia de Santa Marta. Gonzalo. Sí, boa tarde de novo. Habíamos presentado o Pleno da Corporación a moción no ano 2016 relativa á situación da Escola Infantil Municipal Xardín da Infancia de Santa Marta, coa fin de clarificar a situación da parcela onde está ubicada e asinar un convenio coa Asociación de Nais e Pais do Xardín de Infancia para permitir asegurar que se manteña o mesmo proxecto educativo que se ven realizando na Escola Xardín de Santa Marta. Por todo iso, polo que solicitamos a este Pleno que nos informe brevemente da situación na que se atopa a actualidade esta escola infantil. Sabemos que parece ser que sí que se había asinado un convenio de mantemento, pero o mantemento non é todo axeitado. Os pais e as nais están cas súas cuotas, incluso montaron fai pouco unha caldeira nova, con unha subvención concedida por parte da Xunta, lograron impermeabilizar un pouco neste caso a escola infantil, non? Manolo. Moitas grazas, alcalde. A día de hoxe, a Escola Infantil Xardín da Infancia Santa Marta non ten máis vinculación co Departamento de Educación e Cidadanía que a derivada de que no seu día, en 1977, o Concello fixo cesión dunha parcela e dun dos antigos pabillóns prefabricados do Burgo das Nacións. É dicir, non é unha escola infantil municipal da rede de escolas infantís municipais, como son as Fontiñas, Conxo ou Menxonfrío Salgueiriños. Tampouco forma parte da rede de escolas infantís consorciadas coa Xunta de Galicia a través do Consorcio de Benestar, é dicir, a do Tambre, a de Transparlamento e a de San Roque, as que se unirá, como saben, a partir de setembro a nova do Castiñeiriño, financiada pola Fundación Amancio Ortega na súa construción. E, por último, tampouco forma parte daquelas escolas infantís que, como a de Santa Susana, xestiona directamente a Xunta de Galicia. En consecuencia, a Escola Infantil Xardín de Infancia Santa Marta é unha cooperativa cun proxecto educativo que xestionan os pais e as nais sobre unha parcela municipal. Certo que neste mandato, logo de varias reunións e visitas á citada escola por parte do Concelleiro de Urbanismo e por min mesmo, e de acordo coa moción aprobada neste pleno en 2016, amosamos a nosa vontade de atender por convenio, na medida das nosas posibilidades, as necesidades de mantemento da escola de Santa Marta. Aproveito para adiantarlle que neste momento estamos iniciando o procedimento para licitar a redacción do proxecto da que si será
a nova Escola Infantil Municipal de Santa Marta, como as outras 3 escolas que forman parte da nosa propia rede de escolas municipais. O seu proxecto de xestión e o educativo sairán no seu momento a licitación pública. Moitas grazas. O seguinte interrogo do Partido Socialista sobre as xestións realizadas para a recuperación dun inmoble. Gonzalo. Sí, o 23 de suño de 2016, o Grupo Municipal Socialista, acompañado pola prensa, visitou a antiga sede da Mancomunidade, inmoble propiedade do Concello, situado a carón do Hotel Palacio do Carme. Este inmoble, de magníficas características e mellorable ubicación, atopábase nun estado de total abandono, maleza por toda a parcela de acceso, vivenda sucia, humidades, as fiestas de madeira deterioradas. Esta situación dase dende hai 7 anos, 4 anos do goberno do Partido Popular e casi 3 de Compostela Aberta, 7 anos sen o mantemento necesario para a súa conservación en bo estado. Nese pleno ordinario de xullo de 2016, acordouse, por un lado, instar o goberno municipal a inspeccionar todos os inmobles dos que dispón e que na actualidade están abandonados e sen mantemento, e así mesmo levar a cabo os traballos necesarios para efectuar a súa recuperación, así como estudar o destino ou actividade a que se poden adicar estes espacios para a súa posta en valor. Por todo isto, e polo que o Grupo Municipal Socialista presentamos a este pleno o rogo para que o goberno municipal nos informe a toda a corporación das xestións realizadas para a recuperación deste inmoble situado carón do Hotel AC Palacio do Carme. Duarte, Jorge. Bueno, para min que son máis de 7 anos, creo que son 9, porque xa no anterior goberno bipartito de Progreso que xa estuvo 2 anos Baleira, polo tanto serían 9 anos nos cales está Baleiro e que esa situación de deterioro pola parte do goberno municipal fíxose un control. Na actualidade non se toma ninguna decisión de recuperación porque estamos traballando en diversas vías para darlle un uso axeitado. No momento en que se decide o uso será o momento de facer unha intervención máis importante. Os controles que se fixeron, de feito hai algunha visita que fixemos algúns membros da corporación para ver precisamente o estado e valorar esas oportunidades de cesión. Bueno, pois o estado interior é máis ou menos axeitado e cando haxa un uso decidido se fará esa labor de recuperación. O seguinte interrogo do Partido Popular sobre a adecuación da zona de aparcadoiros sita a beira da Casa das Asociacións de Benestar Social en Salgueiriños. María. Grazas, alcalde. Boa tarde. Interesamos a través desta iniciativa que, se pode ser, se proceda a mellora do firme das condicións da parcela que está ao carón da Casa de Asociacións e da UMAD en Salgueiriños. As persoas que traballan ali e as persoas usuarias dos servizos que ali se prestan pois veñen empregando esta parcela como aparcadoiro. O certo é que o estado é malo, os accesos xa é difícil burlar os accesos sin deixar ali a mitad do coche, despois no labirinto de baches e de desniveis. Si é posible, non fai falla unha gran obra, pero mellorar as condicións para darlle algo máis de seguridade. Máis nada, grazas. Bueno, neste caso xa hai algún tempo que tanto a Concelleira de Asuntos Sociais como por parte do Departamento pois se nos trasladou esta petición. Como prioricei os tramos de carretera asfaltados sobre as beiras rúas para que deixen de aparecer jorras nos buratos, pois pero sí que son consciente da necesidade desta solicitude e encaixarémola pois nas vindeiras semanas para que quede acondicionado pois de cara ao vindeiro, pois de unha maneira curso. Bueno, entre a primavera e o verán buscaremos un encaixe para este tramo, máis nada. Moitas gracias, Rafael. O seguinte rogo é do BNG para limpar a escultura Rosalía de Castro da Alameda. Ben, como todo mundo sabe, na Alameda de Santiago hai moitas figuras que merecen a nosa atención. Unha delas é esa escultura en homenaxe a Rosalía de Castro, que é un conxunto escultórico que cumpriu ademais o ano pasado un século e que polo que decidimos facerlle tamén homenaxes na súa honra. Entendemos desde o BNG que esta estatua, este conxunto, precisa un proceso de limpeza importante, tanto para o que é
a propia escultura no seu conxunto como para as placas que están ali. É un dos lugares que as persoas que van por aí máis fotografan, nada que nos deamos un paseo pola Alameda, é do máis frecuente atopar a xente facendo fotos xustamente á beira desta escultura, nunha contorna absolutamente inmellorável e onde ademais se fan moitas veces tamén actos de tipo cívico, reivindicativos de cuestións que teñen que ver tanto con defensa da lingua e da cultura, e o lóxico é, igual ese como outros moitos monumentos de Santiago de Compostela, que estean nas mellores condicións posibles, así que solicitamos que se proceda canto antes á limpeza deste conxunto escultórico da Alameda de Santiago. Ben, a limpeza do conxunto fixose en xuño do ano pasado, por primeira vez en non sei cantos anos, porque realmente estaba nun estado lamentable. Sí que ahora toca traballar un pouco máis no tema das placas, que son algo máis complicadas de limpar, pero bueno, esta urba ser xa avisado sobre o tema, pero que a escultura, eu fun ali esta semana para comprobar e a verdade creo que está en un estado bastante aceptable. O último rogo do BNG tamén para ampliación de horarios dos autobuses urbanos nas próximas festas da Ascensión. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, realmente esta é unha iniciativa que non é da autoría do Bloque Nacionalista Galego, sino que o que nos facemos eco dunha demanda da Asociación de Hostalería de Santiago, pois que nos trasladaba na última reunión que mantiñamos con eles, non? E coa que nos somos plenamente coincidentes. Do que se trataría de facer unha experiencia piloto a respecto da ampliación dos horarios dos buses urbanos durante as festas de Santiago cunha dupla funcionalidade, non? Por unha banda, intentar reducir nesas datas sinaladas pois o tráfico de vehículos privados e, en segundo lugar, pois intentar contribuir a diminuir ese binomio pois tan perigoso como é o de alcohol e condución, non? Por lo tanto, nos o que trasladamos esta proposta, queremos que se interese facer esa experiencia piloto e temos unha boa oportunidade nas vindeiras festas da Ascensión e en función do resultado, pois poder valorar alongar pois esa alternativa pois as festas do Apóstolo ou outras datas como pode ser o Entroido, Nadal ou outros eventos pois que así o recomendasen. Branca. Boa tarde a todas e todos. Estudamos ampliar as liñas e as frecuencias dos autobuses que atenden a coroa máis alonxada da cidade con especial incidencia no rural, como sucederá durante as festas do Apóstolo, cando desenvolveremos unha ampla proposta neste mesmo senso que deriva dos orzamentos participativos. Grazas. Pasaríamos agora ás preguntas que figuran para o día de hoxe. A primeira é do Partido Socialista sobre o servicio de axuda no fogar. Mila. Moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde de novo. O Grupo Municipal Socialista solicita contestación ás preguntas seguintes. A cantas persoas está atendendo neste momento a empresa que xestiona o servizo de axudas no fogar? Cantas persoas dependentes están en lista de agarda para poder dispoñer deste servizo? Cal é a espera media dos dependentes que necesitan dispoñer deste servizo? E cal é o número de traballadores que están desenvolvendo este traballo para a empresa adxudicataria a día de hoxe? Moitas grazas. Concha. Moi boa tarde, señor alcalde, concelleiras, concelleiros. Bueno, en primeiro lugar, Mila, aclararche que neste momento, desde o día 14 de febreiro de 2018, o Servicio de Axuda no Fogar está dividido en dous lotes e, por tanto, hai dúas empresas que prestan o Servicio de Axuda no Fogar. O lote 1 está prestado, axudicado á empresa Servisar e actualmente atende 120 persoas. O lote 2 está axudicado á empresa Eulen e actualmente atende 67 persoas. O total, por tanto, de persoas atendidas a día de hoxe son 187, 153 de par SAF dependencia e 34 pola quenda de libre concurrencia.
Sempre é máis axeitado falar de número de horas prestadas. Por tanto, se analizamos o número de horas previstas no mes de abril con respecto ás que prestamos no mes de xaneiro, o incremento foi de un 26,43%. Prestábamos 6.265 horas en xaneiro e pecharemos este mes prestando 7.921 horas. O incremento que se produciu de xaneiro a hora está en 37 persoas, pero moitas das persoas ás que viñamos prestando horas víronas incrementadas porque era posible incrementar as horas. Cantas persoas temos en lista da garda? Bueno, tendo presentes as altas previstas para 1 de maio e as persoas que rexeitaron o servizo por considerar que non se adecuaba ás súas necesidades, a día de hoxe hai 53 persoas en lista da garda, de acordo ca última lista de PARSAF publicada o 11 de abril de 2018. No grado 3 de dependencia hai 4 persoas en lista da garda xa citadas para a tramitación de alta. No grado 2 de dependencia severa hai 11 persoas e no grado 1 de dependencia moderada 38 persoas. Cal é a espera media? Bueno, nestes intres os tempos para acadar unha valoración da situación de dependencia poden chegar ata un ano e despois de ser presentada a solicitude. Esta valoración fai na Xunta de Galicia. Os tempos para o Concello de Santiago comenzan a computar cando as persoas xa teñen valoración de grado de dependencia e foron incorporadas pola Xunta ao programa PARSAF de lista da garda. Neste momento, os períodos da garda van desde o grado 3 de gran dependencia, 11 días de promedio da garda, ao grado 1 de dependencia moderada, que están 198 días de promedio da garda. Esperamos que nos próximos meses teñamos rematada coa lista da garda. Cal é o número de traballadoras neste servicio? No lote 1, Servisar ten 51 auxiliares e 2 coordinadoras, e no lote 2, Eulen, 30 auxiliares e unha coordinadora. Moi ben. A seguinte, non sei, queres engadir algunha cousa máis, Mila? A seguinte pregunta é do Partido Popular sobre a contradición na externalización da xestión de expedientes sancionadores. Alejandro. Gracias, alcalde. Buenas tardes de nuevo. Bien, en su momento, diversos integrantes del Gobierno Municipal de Compostela Berta cuestionaron que el Partido Popular en el año 14 externalizara o contratara a una empresa para que realizara las funciones auxiliares en lo que era la tramitación de los procedimientos sancionadores en el Departamento de Urbanismo, ¿no? Y decían los miembros de Compostela Berta que eso lo que llevaba era que se inflaran las sanciones. Esto fue absolutamente falso si se revisan las sanciones impuestas, y además falso porque de toda esa tramitación se encarga de la supervisión pues un instructor que es funcionario público. El problema de la externalización no es ese. El problema de la externalización es que se pueda acabar pagando a la empresa más dinero del que corresponde pagar, que es lo que está sucediendo desde hace 2 años, desde que Compostela Berta mantiene o extiende esas externalizaciones. Pero en todo caso, insisto, ustedes cuestionaron la externalización y, curiosamente, al poco tiempo ustedes procedieron a una externalización. Concretamente aprobaron un procedimiento de contratación para la gestión de sanciones en el ámbito de tráfico de medio ambiente, que era el procedimiento 62-2016, que era sustancialmente idéntico al que nosotros habíamos aprobado para el ámbito de urbanismo. Ante esa contradicción, en el pleno de junio, pues hicimos una pregunta para que se nos explicara pues esa incoherencia, ¿no? Y la respuesta que se nos dio consistió en decir que las sanciones que se imponían en el ámbito de tráfico, en el ámbito de medio ambiente, eran sanciones fijas, mientras que en el ámbito de urbanismo eran sanciones que se concretaban en el ámbito de una escala muy amplia. Esto no es cierto. Se podría conceder en el ámbito de las sanciones de tráfico, porque efectivamente las sanciones de tráfico, al igual como que sucede pues, con muchas sanciones de Hacienda, sí pueden responder en principio a cuantías fijas, aunque no siempre, porque esas cuantías después pueden variar en función de la concurrencia de otras circunstancias, pero lo que es evidente es que las sanciones, por ejemplo, de medio ambiente son sanciones de la misma naturaleza o con la misma posible oscilación que las sanciones de urbanismo. Son sanciones cuya cuantía se concreta en el marco de una escala muy amplia por parte del instructor, y por lo tanto la respuesta que se dio no era una respuesta ajustada a la realidad. También se decía que las sanciones de medio ambiente respondían a un proceso reglado y las sanciones de urbanismo no. Esto tampoco es cierto, porque los elementos reglados de la potestad sancionadora son exactamente los mismos en el Departamento de Urbanismo que en el Departamento de Medio Ambiente. Ahora vuelven ustedes a externalizar, y vuelven a externalizar en los mismos términos en los que se hizo toda la vida, y por lo tanto volvemos a repreguntar por qué, si ustedes consideraban que la externalización de la gestión auxiliar de los procedimientos sancionadores era un riesgo, ¿por qué vuelven a hacerlo? Pero al mismo tiempo preguntamos por una segunda contradicción, y es que externalizan ustedes la gestión de los procedimientos sancionadores en el ámbito pues, de la Concejalía de Convivencia o de la Concejalía de Seguridad, pero no lo hacen en el ámbito del Departamento de Urbanismo, y es algo que la verdad es que nos extraña.
Sanduro. A razón, e así se dixo, para non excluir, senón Brunetes, os expedientes de urbanismo, non foi o inflado de sanción, sino que prácticamente todo o procedimento se realizaba en urbanismo polo que se entendía, e seguimos entendendo que non se derivaba ningunha necesidade xustificada de continuar cunha contratación dunha asistencia técnica para a súa tramitación. No caso das de tráfico e servicios básicos, por darlle un dato, os expedientes os últimos 3 anos foron unha media de 38.400 anuais, o que está claramente fora da capacidade actual do Concello de Santiago para tramitar expedientes dadas as limitacións de persoal que padecemos. Grazas. Bueno, la explicación que me ha dado el señor Duro valdría para la segunda pregunta, para explicar por qué se externaliza en un departamento y no se externaliza en otro, aunque esa no es la razón fundamental. La razón fundamental es que el señor Duarte tiene más peso y se le consiente no externalizar, y a usted pues probablemente se le obligue a externalizar. Y la razón fundamental es que el señor Duarte no quiere testigos en lo que es la tramitación de los expedientes sancionadores. Esa es la realidad. Pero lo que no me responde usted, señor Duro, es porque si ustedes entendían que la externalización conllevaba un riesgo, externalizan, por mucho que sea el número de multas, porque, oiga, han contratado usted en el último año y medio a 30 y tantos o a 40 trabajadores, pues pueden, evidentemente, reasignar funciones y hacer esto de propia mano por parte de los funcionarios municipales. Por lo tanto, creo que han incurrido ustedes en una contradicción que no son capaces de resolver. Claro, hablar es muy sencillo. Han dicho ustedes que externalizar conllevaba un riesgo de aumento de las sanciones y al final externalizan ustedes cuando el riesgo existe lo mismo. Existía cuando gobernaba el PP y existe cuando gobierna Compostela Berta. Bueno, ahora es algo más que riesgo, nada más. O que realmente resulte lamentable que usted siga revolcándose nese lodazal que leva facendo desde o ano 2015, facendo acusacións espurias, falsas e sen absoluta ninguna prova ao respecto, neste caso do señor Duarte, reiteradamente, sin vir o conto e dando realmente mostra non só da súa falta de valía política, sino realmente a falta de valía persoal. Perdón, no, por alusiones. No, alusiones no, señor. Alusiones sí. Alusiones sí. Perdón, disculpe un momento. Disculpe un momento, perdón. Quen leva a sesión plenaria son... Entón, por alusiones sí, no. No, perdone. No, por alusiones sí, señor secretario. No, por alusiones sí, no. ¿Qué es lo que dice el reglamento respecto a las alusiones personales? Él no tiene por qué hacer valoraciones de juicio sobre mi persona, otra cosa es sobre mi comportamiento político, sobre mi discurso, no sobre mi persona. Si entramos en ese plano... Por alusiones él. Perdone, yo estoy haciendo alusiones. Bueno, pues entón por alusiones teria que falar él tamén. No a mi condición personal. Señor Brunete, vostede é un provocador. Entonces, él podría contestar por alusiones se non está facendo e vostede por riba di que por alusiones persoales. No, máis de maneira imperativa. Non hai alusión. No tiene nada que ver con mi discurso político, con mis planteamientos políticos. Que conste. Pregunta oral do Partido Popular sobre a situación de expedientes expropiatorios do Castelo da Rocha e situacións para a súa posta en valor. María Antón. Grazas. Pois, bueno, a exposición de motivos se clara, nos preguntábamos cal é a situación deste expediente, toda vez que o 15 de abril do 2015 se aprobaba definitivamente o Plan Especial de Protección e Acondicionamento do Parque Arqueolóxico da Rocha. En setembro do 16, case máis dun ano despois, se aprobaba o proxecto técnico de expropiación para a execución do Plan Especial de Protección e Acondicionamento do Parque Arqueolóxico da Rocha, e o 1 de decembro do 16 se anunciaba a exposición pública do proxecto técnico de expropiación para a execución do Plan Especial de Protección e Acondicionamento do Parque da Rocha, sen que nada saibamos a día de hoxe, abril de 2018. Porén, o proxecto da Rocha estaba contemplado no EDUSI, concretamente na liña de Cidade Verde, con 3 intervencións, unha intervención no castelo no xacemento por 100.000 euros, unha intervención no acceso ao xacemento por 250.000 euros e unha intervención en planeamento especial en conexiones da contorna por 650.000 euros. A Xunta de Goberno do 16 de marzo de 2018 pois mete o proxecto de acondicionamento interior do Castelo da Rocha co obxectivo básico de divulgación do castelo, a preservación das estructuras arqueolóxicas e a seguridade dos visitantes, así como reducir o forte impacto visual e acústico da liña ferroviaria e correxir as escorrentías naturais do xacemento por un importe de 100.000 euros. Entendemos que isto é a primeira intervención do que se aprobou pola EDUSI. Entón, a pregunta vai en dous sentidos. Por unha parte, a parte da expropiación que está absolutamente parada e que é necesaria para que o proxecto
Castelo da Rocha pois sexa realmente unha realidade, porque o que estamos a falar é simplemente do que está xa, digamos, excavado e un pouco posto en valor, pero sen que teña todos esos equipamentos e todos esos accesos que estaban contemplados no plan especial. É un pouco a previsión que ten o Goberno de Compostela Berta de cara a este proxecto. Jorge. Bueno, pois a verdade é que vostede fai a pregunta, pero vexo que está bastante ben informada. Os datos son tal e como vostede di. O proxecto de expropiación está en tramitación, recibíronse alegacións por parte dos propietarios, estánse valorando as alegacións porque moitas delas, a parte de unha contestación, teñen que ver cunha cuantificación económica, xa que hai moitas peticións de expropiación de finca completa e non únicamente de tramo, polo tanto é necesario poder valorar e cuantificar económicamente si se poden contestar positivamente ou non. Mentras non haxa ese remate do proceso de expropiación, non se poderá cometer unha das actuacións, tal e como vostede di, que está contemplada nos fondos EDUSIA, que ten que ver ca realización do aparcamento e o camiño de acceso ata o castelo, pero o obxectivo é facelo tan pronto este rematada a expropiación e o obxectivo é rematar a expropiación tan pronto sexa posible. E por último, con respecto á sinalización interior, tal e como vostede sabe, pois hai ese proxecto que foi remitido á Consellería de Cultura, de Dirección Xeral de Patrimonio. Ese proxecto está informado, creo que nos últimos días, positivamente, no último mes. Polo tanto, a partir de aí está feita a proposta de fondos a través da EDUSI, co cal esperamos que en próximas datas poder ter xa o proxecto informado definitivamente para poder iniciar xa o proceso de contratación e licitación da obra de acondicionamento interior. O noso compromiso co Castelo da Rocha é continuo, entendemos que dentro desa estrategia dos fondos EDUSI a diversificación das apostas culturais e turísticas son fundamentais e estamos traballando nese escenario. Solo recordar que os fondos EDUSI hasta hai uns días escasos non estaban plenamente operativos, a pesar de haber programado xa no ano 2016, pero que hasta inicios deste ano pois non estuvo plenamente operativo con disponibilidade de fondos. Queres? Sí. Sí, podemos entender da súa resposta entón que todos os compromisos que aparecen no proxecto EDUSI, as 3 actuacións van a estar financiadas por eses fondos e se van a realizar para a posta en valor do Castelo da Rocha? Esa é unha primeira pregunta. Que os fondos EDUSI non estiveran operativos non é óbice, porque esas dúas intervencións que eu nomeaba finalmente, o acceso ao cemento e o planeamento especial, non se poden hacer sen a expropiación. Entón, se a expropiación non se remata, dá igual que estén aprobados ou non, porque vostede non os poderá aplicar. Por outra banda, a expropiación, como comentaba ao principio, foi empezada o 1 de decembro do 16, cun prazo de un mes para alegar, coido que vostede xa pasou un ano para poder resolver esas alegacións, un tempo, na nosa opinión, máis que suficiente para que poidese ter avanzado nos pasos da expropiación. Unha expropiación non é un tema sinxelo, sabemos, ten unha serie de trámites e vostede está no inicio deses trámites. Co cal vemos un pouco dubidoso que poda vostede cumplir cos compromisos coa veciñanza, sobre todo coa asociación do Castelo da Rocha. Bueno, eu pensei que estaba ben informada, pero penso que non estaba ben informada. Son únicamente 2 as actuacións que están dentro dos fondos EDUSI, a terceira actuación non está. Nos fixemos unha petición de fondos EDUSI de 15 millóns de euros, as axudas aprobadas foron de 10 millóns de euros, que así foi para todas as cidades menores de 100.000 habitantes. Cando hubo que facer esa reducción, quedaron como accións 2 delas, que é o acondicionamento interior do castelo, sinalización, e tamén o acondicionamento de aparcamento e accesos hasta o Castelo da Rocha. Con respecto ao que está dicindo do proceso de expropiación, evidentemente, para poñer en marcha a segunda desas 2 actuacións, a primeira xa está en marcha, a aprobación do proxecto de acondicionamento interior. Para poder poñer en marcha a segunda, hai que rematar o proxecto de expropiación, pero tal e como lle dicen, estamos na resolución de alegacións. Non é precisamente un trámite dos iniciais, sino que estamos resolvendo alegacións para poder aprobar definitivamente e poder facer as actas de ocupación. Cal é ese plazo? Pois entendemos que en próximas datas, próximos meses, estaría rematado para poder iniciar as outras obras. No.
A seguinte pregunta é do Partido Popular sobre as previsións do Goberno en relación co contrato para o servicio de limpeza dos edificios e dependencias do Concello de Santiago. Sí. Alcalde, concelleiros, concelleiras, boas tardes. Nos formulamos esta pregunta pola inquedanza que nos transmitiron as traballadoras do servicio de limpeza das dependencias municipais pola situación que está a atravesar o correspondente contrato. Xa foi obxecto de 5 prórrogas, remataron o 31 de maio do 2018, e como está sucedendo con outros contratos neste Concello, pois está todavía sen licitar e sen axudicar. Entonces, é lóxico que calquer traballador ou traballadora, pois, ante unha situación deste estilo, pois, teña as súas inquedanzas, que son as que nos transmitiron e son as que queremos transmitir a este pleno, como xa foi posto de manifesto noutros plenos ca situación dos contratos municipais. Por a pregunta que formulamos é que previsións manexa o Goberno para asegurar a continuidade na prestación do servicio de limpeza dos edificios e dependencias do Concello de Santiago de Compostela, cuya derradeira prórroga remata no vindeiro mes de maio. María. Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. A previsión é de iniciar a licitación nos próximos días. Espero que sexan breve. O expediente retrasouse por varios motivos, entre eles pola decisión de que fora un expediente tramitado coa nova lei de contratos, que nos permite incluir cláusulas que eran cuestións que as propias traballadoras e as centrais sindicais estaban a solicitar e que coa anterior lei de contratos pois non era posible, non? Tamén é certo que tivemos retrasos pois debido a outras cuestións, como pode ser pois o retraso da propia empresa a enviarnos o listado de subrogación a pesar de reiteradas peticións, o listado de subrogación actualizado. A continuidade do servicio, pois, como un servicio de interese público, está garantida, non? Ademais, coas navidades incluídas no prego, que existen pois bastantes melloras desde o punto de vista social, pero sobre todo laboral, que é unha das reivindicacións das traballadoras do servizo, das máis de 40 traballadoras que ten este servicio, pois con estas melloras creo que hai un avance importante tanto para o servicio como para a situación laboral e de emprego das traballadoras. Gracias. A seguinte pregunta é do Benegas sobre as obras do tellado do Pazo de Raxoi. Ben, queríamos con esta pregunta saber exactamente cando se van realizar as obras de reforma do tellado do Pazo de Raxoi, unhas obras absolutamente necesarias. Despois de sabermos, pois todo o mundo estado absolutamente lamentável en que se encontre este tellado, non? Xa sabemos que hai distintas causas que favorecen pois ese estado que mesmo pode caer na inseguranza, temas relacionados coa falta de mantemento, cos fogos artificiais, con labores de vigilancia e de seguranza. Todo isto provoca pois eso, deterioracións, filtracións. Entendemos que se o conxunto da poboación que ten propiedades na zona bella de maneira fundamental, mas no termo do Concello ten que ter todo en perfecto estado, o Concello debe dar, neste caso, exemplo máximo no cuidado das súas instalacións e dun lugar tan emblemático como o Pazo de Raxoi. Tamén, ás veces, é absolutamente desproporcionado que para vir cambiar unha bandeira, facer un movimento nela, que haxa que traer un camión de bombeiros, que non exista unha posibilidade de acceder de maneira máis directa aos mastros das bandeiras. Por iso, esta pregunta de cando se van realizar por fin esas obras de reforma do tellado do Pazo de Raxoi, que son absolutamente urxentes desde o noso punto de vista. Jorge. Bueno, pois creo que a pregunta cando vai ser difícil de contestar, o que si vou contestar cales son as previsións ou a programación que temos. Somos conscientes de que o estado da cuberta é malo, faise traballo de mantemento puntual sempre que é necesario, sabendo que o que necesita realmente a cuberta é unha reforma integral de toda ela. Na actualidade estamos redactando, ou estáse redactando o plan director do Pazo de Raxoi para poder priorizar as actuacións que son necesarias. Ademais de priorizar, debería decir como ten que ser a actuación na cuberta. Falabas de algo que creo que é importante, que é a apertura de ocos para a saída. Bueno, pois habería algunha decisión máis que ten que tomar ese plan director. Mentras non este o plan director,
acabado, pois parece difícil que se poda acometer esa obra porque requeriría un proxecto específico. Na actualidade o consorcio está acometendo a millora das ventás e de todas as fachadas. Mentras non este rematada esta actuación non se podería pasar a seguinte, que sería neste caso, ou entendemos que debería ser polo estado de conservación a acometer as cubertas e ademais xa tendo en conta o que diga o plan director. Polo tanto, vémonos nun plazo que non sería inmediato, dun ano, o sea, deste ano, non sei se do ano 19 ou posiblemente do ano 20, porque habería que ter ese plan director acabado e un proxecto e financiación para esas obras. O noso compromiso é seguir realizando o mantemento e saber que, se é posible que se faga no 2019, sería o desexable poder facer canto antes, pero cando un deses casos nos que é moi complicado poder poñer data porque depende de conseguir a financiación, ter un proxecto e antes deso incluso ter un plan director que nos indique que é unha das accións prioritarias. O que si temos o compromiso é de mantelo, porque creo que a arquitectura o máis importante é mantela nas debidas condicións para que non se siga deteriorando o edificio e neste caso as obras de mantemento acométense pois cando é necesario, que por desgracia é con bastante frecuencia. No, simplemente logo reconverter a pregunta. Cal é o prazo previsto para o remate do plan director do prazo de Raxoi? O documento do plan director está preto de rematarse, a partir de aí inicia un trámite que non é corto, non? Ten que pasar por aprobación do Dirección Xeral de Patrimonio, aprobación da Comisión Asesora do Concello, pero debería de estar aprobado durante este ano. Ese é un pouco o escenario, por eso digo, se tuviéramos o plan director nos indica que hai que priorizar a cuberta, poderíamos facer unha estimación económica e ver se a través do consorcio poderíamos conseguir introducir unha partida económica para poder acometelo xa o ano que ven. Por eso digo que desexable sería canto antes, pero temos que dar uns pasos previos. A seguinte pregunta tamén do BNG sobre o pago do IBI das asociacións veciñais dos centros de titularidade veciñal. Rubén. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, realmente é a terceira vez que traemos esta iniciativa ao pleno e agardo que a contestación que se nos dé agora pois non teríamos que traerla unha cuarta, non? Hai un problema na rede de centros socioculturales deste concello que ven de vello e que a tipoloxía é diversa, non? Hai centros que son de titularidade municipal, hai centros pois que son cedidos pola Diputación pero xestionados directamente polo concello, hai centros que son alugados a particulares e que se poñen a disposición da asociacións ou da xestión directa do concello e despois hai algún centro, os menos, que son titularidade de asociacións de veciños, como é o caso do Centro Sociocultural de Arins ou como a Casa Agraria en Meixón Frío. Bueno, a nós o que nos teñen trasladado en reiteradas ocasións as respectivas asociacións, e habería un caso tamén aí intermedio nun dos centros do eixo, pero, bueno, centrándonos nestes dos casos, Arins e Meixón Frío, bueno, que nos teñen trasladado en diferentes ocasións que, cando menos, habría que acabar cun agravio comparativo, e que eses centros pagan imposto de bens inmobles, cando outros centros, evidentemente, non o pagan, e aparte que o Concello realiza actividades neses centros, pero non se corresponsabiliza nin con ese IBI, nin con algún dos gastos asociados ao normal funcionamento dos mesmos, como pode ser o de calefacción, de luz, de auga ou outro tipo de cuestións. Bueno, trouxemos isto en varias ocasións. A última vez, eu saín deste pleno mínimamente convencido de que se iba a solucionar. A propia concelleira decía que coincidía con nós plenamente, que estaban barallando diferentes alternativas, que existían diferentes posibilidades, vía convenio de colaboración, vía... con creatividade se poden solucionar moitas cousas, pero en calquera caso que existía vontade política de solucionarlo. Bueno, o problema é que sigue pasando o tempo, nos testamos se isto está solucionado e o que se nos traslada con un enfado, e entendo que é normal, que non está solucionado. Entón queremos saber un pouco cal é a previsión do goberno municipal para solucionar este problema. María. Boa tarde de novo. Pois, efectivamente, levamos un tempo xa bastante buscando unha solución a esta problemática, non? Temos falado deste tema no 2017 xa, cando, como ben dixo o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, non? Un tema que é un problema histórico, non é que veña de vello,
de sempre, non? Quero dicir, dende a existencia deses centros e a autorización na rede de centros socioculturais que, pois, dende fai bastantes anos, non é doado, senón, pois, a sobera solucionado este asunto que penso que ten unanimidade de toda a corporación na que todos estamos de acordo, non? Sí que é complicado, sí que miramos diferentes opcións que despois fomos descartando por non ser viables, dende temas que temos comentado neste pleno, buscar algunha acción de convenio de colaboración, de subvención nominativa ou de subvención a través de asociacións veciñais, dende a exención como a que se aplica a lei, como que aplica a lei ás entidades en ánimo de lucro ou a Igrexa Católica, non? Pero despois de estar revisando con diferentes asociacións os requisitos que se piden na lei de facendas locais, pois non os cumplían, pódese pois facer exención á Igrexa Católica, pero non ás asociacións veciñais. E, por último, temos unha proposta que trasladaremos ás asociacións veciñais que é de competencia plenaria, espero trasladar ya nas próximas semanas, e no caso de que sexa unha proposta que se xa de agrado pois das 4 asociacións veciñais que se atopan nesa situación, que teñen centros que son edificios da súa propiedade, polo tanto pagan o IBI, pois no caso de ser o seu agrado, a comentaremos con todos os grupos da corporación, xa que sería un tema de competencia plenaria. Moitas gracias. Rematamos logo as preguntas. Entraríamos xa na toma en consideración de mocións presentadas polos grupos municipais, nas cales figuraban 6, pero que aceptado a inicio de sesión plenaria serían 7. Lembrolles, por cuestións de tempo, que en caso das mocións son 4 minutos primeira quenda e 2 a segunda. Vale? Empezaríamos ca primeira, ca moción do Partido Popular para expresar o apoio da corporación á labor da policía nun incidente na Rúa Pitelos e a reprobación do uso indebido da condición parlamentaria. Alejandro. Gracias, alcalde. Bien, esta es una moción que trae causa del altercado protagonizado por una parlamentaria autonómica de En Marea en las calles de Santiago hace aproximadamente un mes. El altercado ya es desgraciadamente sobradamente conocido, el altercado afectó a la ciudad, causó alarma social y este pleno debe dar una respuesta cívica. Afectó a la ciudad como municipio, pero afectó también a la ciudad como sede de las instituciones autonómicas, como sede de las instituciones autonómicas que es y que tiene derecho a acoger a unos representantes decorosos. El altercado fue grave por haber afectado a la policía, hubo una agresión, hubo un intento de hurto, sin olvidar además que las líneas de investigación sitúan a la parlamentaria de En Marea en el entorno inmediato de la calle en la que se produjeron daños a la propiedad privada de los vecinos. El altercado fue grave también porque en él se ve implicada una parlamentaria a la que se le exige decoro. Y el altercado fue grave porque esa parlamentaria abusa de su condición, de un privilegio anacrónico y elitista como es el privilegio de la inmunidad. Estamos ante un altercado que propició un resbalón discursivo, un resbalón político del alcalde de Santiago. En fin, no quiero hablar de cinismo en su injustificable atenuación de la gravedad de los hechos, ¿no? Pero creo, señor alcalde, que usted no debería banalizar las conductas incívicas y no debería olvidar que la tolerancia con tales conductas es una forma de connivencia. Y estamos ante un altercado que viene seguido de un encubrimiento político por parte del concejal de Seguridad. Y es que hace unas semanas, en una emisora de radio, cuando ya era sobradamente conocido que la parlamentaria de En Marea había intentado hurtar material de la policía local, el concejal de Seguridad Ciudadana del Ayuntamiento de Santiago negó los hechos. Es evidente que el concejal pues, tiene derecho a no comentar el contenido de un atestado, pero lo que no parece razonable, lo que parece, lamento decirlo, indecente, es negar lo que ya es público, que una individua intentó robar, mejor dicho, hurtar material de la policía local. En fin, entendemos que más allá de la responsabilidad institucional de la señora Quinteiro, el grupo institucional de As Mareas en Santiago debe rectificar. Santiago no puede ser la capital de la connivencia con el vandalismo político. Santiago ha de ser la capital del civismo y de la urbanidad políticas. Hoy tienen ustedes una oportunidad magnífica para demostrar que, pese a la connivencia de estas semanas, son responsables políticos y no pandilleros institucionales. Tienen ustedes la oportunidad de dejar de chapotear en esa fochanca de incivismo que ha causado la señora Quinteiro.
Esta moción que planteamos es una moción perfectamente asumible para cualquier persona que crea en el Estado democrático de derecho y para cualquier persona que crea en el decoro y en el civismo. Son tres los puntos que planteamos en la moción. Un primer punto de reconocimiento a la policía, no solamente de reconocimiento a su trabajo diario, también de reconocimiento a su paciencia y a su estoicismo frente a tantas afrentas de este gobierno municipal. Comenzaron ustedes con viñetas burlescas, con la retirada de elementos propios de la actuación policial, con insinuaciones que se recuerdan perfectamente en una reunión con los hosteleros nocturnos, y ahora con el encubrimiento a una actuación lamentable de una diputada de En Marea. El segundo punto que incluimos es el de la reprobación de la diputada. No vamos más allá, no estamos planteando en este momento y en este escenario su dimisión. Esa es una cuestión que se tendrá que ventilar en el debate autonómico y probablemente en el Parlamento de Galicia. Simplemente planteamos una reprobación genérica y, por supuesto, planteamos que se dé traslado de esta resolución, si es que finalmente se aprueba, al propio Parlamento de Galicia. Entendemos, señor alcalde, que ustedes, como grupo institucional de las Mareas aquí en Santiago, se harían un favor a sí mismos y entendemos que también le harían un favor a la ciudad. Nada más, gracias. Goretti. Sí, comezando por unha cuestión xenérica en que supoño que vai ser en algún que esteamos de acordo pois todos os grupos que estamos aquí presentes, desde logo para o BNG así o é, e para o conxunto dos grupos penso que tamén, a condena de todos os actos vandálicos que se produzan na nosa cidade, de todos e cada un deles, pois neste caso sobre o que trata esta moción a respecto pois dos estragos en vehículos aparcados no espazo público, e desde logo a condena do comportamento de que calquera persoa que produza estes feitos pois realmente é algo reprobável, non? De todas as maneiras, o que ao final está detrás desta moción é unha cuestión que ten que ver con cuestións de tipo político de asumir responsabilidades, porque senón teríamos que traer aquí a reprobación do comportamento de todas as persoas que fixesen calquera tipo de acto vandálico nesta cidade unha e outra vez, Se aquí o que está en cuestión fundamentalmente en quen é esa persoa e o que representa, o BNG entende que iso lle corresponde tanto por un lado a presunta implicada, unha vez que queira, non? ou que diga, e tamén a súa organización tomar todas as medidas ao respecto que necesite ou que tenda oportuno e conveniente. Desde logo, o que non nos parece é que este sexa un tema non exclusivamente pola moción, senón polos ríos de comentarios, de tempo, eu creo que dedicado a unha cuestión como esta. Nos sabemos, ás veces, temos dúbidas sobre até que punto ás veces se nos quere ter entretidos con estas cuestións mentres non falamos dos problemas reais da xente, mentres non falamos de problemas como os da sanidade, que aquí temos representantes con todos os problemas que teñen en urxencias, dos problemas da dependencia, dos problemas da pobreza, mentres non falamos da necesidade de que a nosa xente teña e poida vivir nun mundo mellor e transformar a sociedade. Se con isto que se pretende traer un debate que pareza ser un debate sobre ética política e cuestións políticas, desde logo non nos parece que este sexa o caso nin a maneira máis adecuada. Entendemos que hai debates e elementos, cuestións que podríamos tratar de moitísimo máis calado para tratar e para abordar en fondo, en profundidade, cuestións de ética política. Entendemos, por tanto, que deixando claro esa condena de todos os actos vandálicos que se produzan e a reprobación de todos os feitos nese sentido, a nosa posición final vai ser de abstención nesta cuestión. Paco. Grazas, señor alcalde. Bueno, nos tamén expresamos a nosa condena de calqueira acto vandálico, en definitiva vai contra toda a cidade, os veciños e as veciñas, e que aqueles que participen neses actos vandálicos asuman a súa responsabilidade. Con respecto ao caso da diputada en cuestión de Marea, sin gustaríame facer unha pequena reflexión no que fai referencia ás explicacións que deu públicamente. Ela falaba de que había que diferenciar na súa condición de diputada un espacio público e un espacio privado. Ela defendía que durante esa noite ese era o seu espazo privado e, polo tanto, ela participaba do seu lecer nun espazo privado.
Eu persoalmente non comparto ese plantexamento, entre outras cousas, porque entendo que cando ti eres un representante da cidadanía, ou somos todos os que estamos neste pleno, ou son, obviamente, os parlamentarios do Parlamento de Galicia, pois o certo é que o noso espazo privado se reduce moitísimo, fundamentalmente ao noso domicilio, porque cando ti eres un concelleiro, por exemplo, estás esperando en unha cola ao autobús, pois todo o mundo sabe que ti eres, ou moita xente sabe que ti eres un concelleiro, e polo tanto, pois ti en todo momento estás a ser ese representante da cidadanía. Pero vou asumir o plantexamento que fai ela, que di, non, eu estaba nese momento no meu espazo privado. Ben, se estaba no seu espazo privado, cando lle piden que se identifique, tono lóxico sería ter presentado o seu documento nacional de identidade, non presentar o documento que a identifica como deputada. Porque, claro, cando fai así, ademais, dende o seu punto de vista, é un claro exemplo para nós de, bueno, vostede non sabe con quen está a falar. E claro, que pertenza esta persoa a unha organización que nos ten calificados, porque eu son pertencente a un partido que é o Partido Socialista, que nos ten calificado a todos como casta, pero claro, que faga ese uso da súa condición de deputada, pois a verdade é que eu, dende logo, non vou facer unha calificación do mesmo. O que si entendo é que a diputada en cuestión o que ten que facer é sacar conclusións da súa propia actuación. Quero dicir que queremos manifestar o noso apoio total á actuación da Policía Local, que entendemos que no exercicio das súas funcións ten a presunción de veracidade. Nos non coñecemos unha proba en contrario desa veracidade da actuación da Policía Local. O que sí lle pediría ao Grupo Municipal do Partido Popular, que quen presenta esta moción, é a posibilidade de votar por puntos. Explico por qué. Non, desde logo, imos votar, ou votaríamos a favor, se pudera dividir a votación a favor do primeiro punto, apoio e respaldo a actuación da Policía Local. No segundo caso, o problema é que cando fala de que tratou de condicionar e dificultar a correcta actuación policial, claro, é unha calificación que xurde dun xuizo de valor que eu podo respetar, pero claro, non é nin as conclusións dun informe da Fiscalía, nin tan sequera nin un auto judicial. Polo tanto, nos hai a verdade que nos absteríamos porque non coñecemos verdadeiramente o alcance non desa condición ou dificultar a correcta actuación policial. Si quero engadir dúas cousas. A primeira que, é unha sorpresa, ninguén me ten que dar explicacións en sentido, pero sí sorprende que o Partido Popular, tratándose dos feitos e do comportamento dunha parlamentaria do Parlamento de Galicia, non presenta ninguna iniciativa no Parlamento de Galicia, si fixo declaracións, pero se presentan no Concello. Insisto que ninguén me ten que dar ningún tipo de explicacións. E o último que sí gustaríame sería, eu pregúntome se lle temos que preguntar ao alcalde si, con relación a este caso, ten algún problema na súa relación ca verdade. Eu digo polo seguinte, porque ele fai unhas declaracións públicas dicindo que cando se entera é o martes, cando ten a reunión co xefe da policía, pero aparece publicado nos medios de comunicación que verdadeiramente cando lle deron a información foi o domingo ás 8:30 da mañá. Entón, nos o que queremos e pedimos aquí no pleno pois un informe da Policía Local para saber cando foi informado, porque o certo que non entendemos se foi informado o domingo ás 8:30, por que ten que decir que se informou o martes? É dicir, non llevemos moito sentido, gustaríanos saber verdadeiramente cal é a realidade. Moitas gracias. Marta. Sí, boas tardes, compañeros e compañeras da corporación. Boas tardes, señor alcalde. En primeiro lugar, a verdade é que non me sorprende a posta en escena discursiva do señor Brunete e un pouco facendo tamén miñas as palabras citadas por Goretti de Xoana Torres de que somos o que somos e recordamos e somos memoria. Resérvome a segunda quenda para lembrarlle ao Partido Popular e facer algo de memoria e ver algunhas das paradoxas desta posta en escena discursiva, pero vou abreviar. En primeiro lugar, gustaríame facer unha serie de obxeccións críticas en relación ao contido e á exposición de motivos da propia moción do Partido Popular, porque efectivamente resultan chamativos os asuntos de fondo reflectidos nesta exposición. Por unha banda, sen dúbida, o recurso á ética política, non que esta formación elabora, tendo en conta, como ben saben os veciños e veciñas, a sentenciará a trayectoria de numerosos casos do Partido Popular, onde a ética parece ou resulta ser unha materia curricular inexistente. Este contexto erosiona de alguna maneira tamén a legitimidade do seu argumentario.
teñen unha tendencia no discurso político a instrumentalizar e patrimonializar con maior ou menor sutileza a defensa de determinadas institucións, como poden ser as forzas de seguridade, pero neste caso a policía local, e a deslizar a sospeita que outras forzas políticas, pero nomeadamente a esquerda, pois entenden que non amparamos as forzas de seguridade, non amparamos a policía local. Pois ben, precisamente respecto a ese punto, reiterar que o alcalde, dende o primeiro momento, dende que tivo coñecemento deste incidente nocturno, amosou o seu respeto e avalou a actuación policial. Porque, señor Brunete, o Grupo de Goberno de Compostela Aberta defende o carácter democrático das forzas policiais, cuya función, tal como queda recollido no artigo 104 da Constitución, é precisamente a protección do libre exercicio dos dereitos e das liberdades e de garantir a seguridade cidadá. Polo tanto, reiteramos o noso apoio á Policía Local na súa lexítima intervención. E por eso, igualmente que acabo de escoitar ao voceiro do Partido Socialista, se o Partido Popular está disposto a votar por puntos a moción, o Grupo de Goberno de Compostela Aberta tamén votaría a favor deste primeiro punto. Por outra parte, resulta necesario facer algunhas aclaracións respecto ao contido relativa á defensa de outros dous puntos da moción. En primeiro lugar, o escrito fai suposto da cuestión cando sostén que a participación dunha deputada galega nun incidente acontecido na madrugada do 19 de marzo, que a continuación identifica cun acto vandálico no que varias persoas atentan contra a propiedade privada causando estragos en varios vehículos, dita participación en calidade de autora ou cómplice non se infire do atestado policial onde os feitos denunciados, ruptura de espellos de 3 vehículos, son imputados a unha persoa distinta. A petición do Grupo do Partido Popular, por lo tanto, ignora a presunción de inocencia como cidadá que asiste a diputada. No seu desesperado intento de facer leña onde non hai árbore, a moción non dubida en caer nunha falacia de superposición. E cito, un incidente no que participou unha diputada. E máis abaixo, o incidente identifícase con un acto vandálico. Deste modo, o texto da moción, señor Brunete, acumula 2 eventos dándolle carácter de causalidade. Unha falacia, entendo eu que vulgar, e que non está á altura do señor Brunete. En segundo lugar, na exposición de motivos da moción, afirma a existencia do emprego indebido pola deputada da condición de parlamentaria e da figura da inmunidade como privilexio legal para os parlamentarios e parlamentarias no exercicio das súas funcións. Non obstante, non se pode soster que a deputada fixera uso dela. Debe lembrarse que a inmunidade na súa configuración legal articúlase como garantía de deputados e deputadas a non ser detidos senón en caso de flagrante delito nin procesados en previa autorización da Cámara respectiva. Unha prerrogativa da que non fixo uso dona Paula Quinteiro. Según se desprende da denuncia policial, a ausencia de detencións na noite dos altercados obedeceu a intención dos axentes de evitar males maiores, sen que en ningún momento alguna decisión se vincule á condición de aforada de algunha das persoas. O censurable e inadecuado do comportamento, en definitiva, que o escrito da moción imputa, redúcese á identificación como deputada do Parlamento. Teño outros puntos que engadir que os reservo para a segunda quenda en relación ao terceiro punto. Lembro vos que a segunda quenda é de 2 minutos. Señor Brunete. Sí, ya en previsión, señora Lois, de su segunda intervención en la que va a hacer un ejercicio de memoria, le recuerdo que usted está aquí con el compromiso de asumir responsabilidades, y asumir responsabilidades es etimológicamente dar respuestas por casos concretos. Es decir, después puede usted hacer todos los ejercicios genéricos de memoria y atacar genéricamente al Partido Popular, pero lo que se le pide son respuestas para casos concretos como es este, ¿no? Ha hecho usted un comentario de texto sobre la exposición de motivos. Lo que se vota no es la exposición de motivos, es la parte resolutiva. Habla usted de respeto a la policía. Vuelvo a insistir, respeto a la policía no es hacer viñetas sobre la misma, no es retirarle los elementos de defensa, no es criminalizarla, no es hacer insinuaciones como se hizo en el Salón Verde hace unos meses por parte del alcalde, y no es encubrir a quienes agreden a la policía o hurtan el material policial.
En fin, respecto a lo que me planteaba el señor Reyes, ahora volveré con usted, señora Lois, nosotros no tendríamos ningún inconveniente, señor Reyes, en transaccionar el punto 2 para retirar ese fragmento en el que se dice que trato de condicionado dificultar la correcta actuación policial. De tal manera que podría quedar reprobar o comportamento dunha representante do Parlamento de Galicia que utilizou abusiva e inadecuadamente a súa condición de parlamentaria a figura de inmunidade. Si lo quiere así, pues eso lo podríamos transaccionar. Y volviendo a usted, señora Lois, usted pues hace más o menos lo mismo que el señor alcalde, y es que tras una entonación aterciopelada formula un discurso, pues la verdad, tolerante, ¿no?, con determinados comportamientos incívicos. ¿Usted no cree de verdad que la señora Quinteiro se merece una mera reprobación? ¿No lo cree? Yo le voy a dar un consejo, no deberían ustedes anteponer los criterios de partido a los criterios ciudadanos. El otro día me recordaban algo que creo que le dijo Menotti a Bilardo, aunque creo que la frase es extraída de una obra de Sábato, yo no lo sé, he leído algunas de Sábato, pero no recuerdo esa, en la que decía que hay cuestiones en la vida que no se discuten, se castigan, y esto va a tener para ustedes un castigo social. Nada más. Moretti, nada que falar. Paco, algo que engadir? Non, simplemente dicir o respecto do punto 2. Claro, reprobar unha utilización abusiva e inadecuada da súa condición de parlamentaria sigue sendo un suizo de valor, que eu podería compartir ou non. Claro, é verdade que non existe, é dicir, non é a propia Cámara a que teña establecido que houbo ese uso abusivo e inadecuado da súa condición de parlamentaria, nin tampouco existe ningunas consecuencias pois dun fiscal ao respecto, e polo tanto, nos nese sentido, pois nos absteríamos porque entendemos que basease nun suizo de valor que se pode respetar, que se pode compartir ou non, pero que non deixa de ser un suizo de valor para reprobar a unha representante dos galegos e das galegas na Cámara dos Representantes no Parlamento de Galicia. Gracias, Paco. Marta Lois. Sí, pechando en relación ao segundo punto, simplemente resumir que se parte na argumentación da moción do Partido Popular dun relato fáctico interesado en que se dan por certos feitos cuya constatación require dun xuicio riguroso e garantista. E, por último, en relación ao terceiro punto da moción, non procede, señor Brunete, dirixirse á Cámara Galega para que considere a conveniencia de adoptar algunha medida en relación a este incidente. E por que non? Porque hai unhas normas que regulan o funcionamento das institucións como o propio Parlamento, e a norma non atribúe á Presidencia do Parlamento a iniciativa de presentar unha proposición non de lei que, como ben sabe, acanle para solicitar a reprobación. Polo tanto, esta proposta é inadecuada, incorrecta e unha metedura de zoca. Pero vou o que me interesaba desta segunda intervención en relación á memoria, en relación a recordar aquí a Xoana Torres que non somos máis que o que recordamos ao Partido Popular. Hai que recordarlle que o Grupo de Goberno de Compostela Aberta pois non esquece que nesta corporación un concelleiro do anterior goberno do Partido Popular foi condenado por acoso policial, por presentar unha denuncia falsa contra un cargo policial que se negou a destruir o atestado sobre a alcoholemia dun cargo do Partido Popular. Paradóxicamente, señor Brunete, os que se autorixen como vostede, como os verdadeiros defensores das forzas policiais, teñen no seu haber este currículum, non? Un currículum que non lles dá valía nin legitimidade ás palabras, entendo eu, e ao mesmo tempo aproveitan para acusar a Compostela Aberta de non avalar a policía cando, como indiquei antes, avalamos as forzas democráticas de seguridade e a policía. Polo tanto, non imos a votar a favor desta moción, imos a votar en contra, negámonos a poñer o foco nun tema, nun momento, ademais, que se está producindo unha importante regresión dos dereitos políticos e civis das persoas. Defendemos unha cultura política nas que concebimos os dereitos democráticos como obxecto de exercicio e non como un simple enunciado. E para rematar, gustaríame recomendarlle, señor Brunete, que a lectura de Hannah Arendt, a defensa que fai do republicanismo cívico, como ben sabe esta autora, tras vivir e analizar as experiencias dos totalitarismos e dos autoritarismos, defendeu a importancia do dereito a ter dereitos, o exercicio extenso das liberdades políticas, porque a garantía dos dereitos é máis sustantiva cando se fai un recoñecemento activo dos mesmos sen que estes estén condicionados nin relacionados coas preferencias ideolóxicas. Por todo isto, imos a votar en contra. Moitas grazas. Entendendo que non hai votación separada por puntos, señor Brunete, pasamos á votación. Votos a favor da moción presentada polo Grupo Popular
para expresar o apoio da Corporación á labor da Policía Local nun incidente na Rúa Pitelos e a reprobación do uso indebido da condición de parlamentaria. Votos a favor? Grupo Popular. Votos en contra? Compostela Aberta. Abstencións? Benega, PSOE. A moción quedaría rexeitada. Pasaríamos á seguinte moción que é presentado polo Grupo Municipal de Compostela Aberta relativa á implantación dunha renda básica universal. Concha. Bueno, moi boa tarde de novo. En primeiro lugar, gustaríame agradecer a intervención de Manuel López Akin pola súa sensibilidade, polas súas palabras clarificadoras. Tamén me gustaría agradecer a presencia de todas as persoas do colectivo de Renda Básica de Santiago de Compostela por ter a iniciativa de traer a este pleno esta moción e facer que o noso Concello sexa unha referencia a nivel galego e estatal, abordando o necesario debate e pedagogía sobre a implantación da Renda Básica Universal. É unha referencia cívica e social, por moito que algúns se empeñen, como antes demostraron, en tentar proxectar unha imaxen conflictiva e incívica da nosa cidade e do noso concello, que non se corresponde en nada cunha cidadanía e cunha veciñanza activa, participativa e implicada para construir un concello vivo, aberto e socialmente comprometido cun futuro de dereitos e oportunidades para todas as persoas, como xa defendeu Ana Aran e trougo a colación antes Marta a este pleno. Consideramos como colectivo de Renda Básica de Compostela e a Rede Europea contra a Pobreza que é o momento de impulsar o diálogo e debate sobre a implantación dunha renda básica universal. O contexto sociopolítico e económico actual mostra que de non mudar os sistemas de protección social desenvoltos durante a segunda metade do século XX, veremos comprometida a cohesión social e será imposible garantir os dereitos fundamentais e unha vida digna para a cidadanía europea. O aumento das desigualdades, da pobreza e vulnerabilidade de amplas capas sociais levará a un colapso dos sistemas de protección social e danará aos piares dos estados occidentais que se asentaron nos dereitos humanos, na participación democrática e na promoción e protección social. No pasado século, a principal forma de acceso a dereitos e redistribución da riqueza viña da incorporación ao sistema laboral a través dun emprego e un salario digno. Hoxe en día, os modelos socioeconómicos e laborais van alonxando o horizonte do pleno emprego. Os cambios nas formas de produción, a automatización e revolución tecnolóxica e tamén a disminución dos soportes familiares ou o envellecemento da poboación somoten a unhas tensións insoportables os modelos de protección social europeos. Por iso é que o Consello Europeo insta aos Estados da Unión Europea a asumir a responsabilidade de asumir reformas para implantar unha renda básica universal, para que as xeracións actuais e futuras poidamos seguir disfrutando de condicións de vida digna e de unha protección social adecuada. A alternativa que defendemos é a renda básica universal, unha asignación económica individual, universal, incondicional e suficiente, para que todas as persoas, independentemente da súa condición socioeconómica, racial ou cultural, poidan ter acceso e disfrutar de todos os dereitos recoñecidos nas convencións internacionais de dereitos humanos e na maioría das constitucións dos Estados europeos modernos. O principio que debe rexir o contrato social do século XXI ten que ser que todos os dereitos sexan asequibles a todas as persoas. Consideramos que a renda básica universal é un dereito de cidadanía que permita unha vida digna, igualdade de oportunidades para o desenvolvemento persoal ou social e a participación democrática na sociedade, como defenderon aquí os representantes do colectivo da Renda Básica de Santiago de Compostela. Porque é unha cuestión de xustiza social e de redistribución da riqueza xerada grazas á revolución tecnolóxica imparable a que asistimos nos inicios do século XXI. Ten importantes ventaxas, ademais, sobre os actuais sistemas de protección social, que son fragmentados, insuficientes e estigmatizantes. Nos concellos sabémolo ben porque é a nosa veciñanza a que sufre as consecuencias da precariedade laboral, da desigualdade e da pobreza e dun sistema de protección social burocratizado en extremo, cheo de tramitacións e controis que apenas permite a promoción social, ademais de estigmatizar e culpabilizar da pobreza a quen a sufre.
a través de nomeamentos segundo as prestacións recibidas, PNC, RIS, gasais ou rendas municipais. E tamén o sabemos porque somos os concellos os que temos que chegar ali onde non chegan outras administracións e delimitar e asumir en moitos casos competencias que non son propias. Formamos parte do que penosamente coñecemos como circuito da pobreza, que en contados casos sirve para rachar o círculo da pobreza e comprobamos como se vai reproducindo xeracionalmente. É por isto que desde organismos internacionais, políticos e económicos como o Consello Europeo, o Fondo Monetario Internacional ou o Foro Mundial asumen que hai que propiciar este debate e dar pasos de cara a implantar unha renda básica universal. Neste contexto, no que traemos a este pleno debate desta moción e propoñemos o apoiar a resolución 2197 do Consello de Europa e instar as administracións competentes a que apoien esta resolución e promovan este debate. Non é personalizado contigo porque hoxe, en maior ou menor medida, todos os membros da corporación foron incumplindo os tempos, pero eu non, se podo asegurar que sí, señor Hernández. Usted seguramente non, porque é moi asustado e asustouse, pero digo a maior, non, digo yo que sí, que o levo eu aquí o reloxo, pero dito isto, pode ser flexibilidade, pero que se non, evidentemente, non sei para que aprobamos un novo regulamento. Fago esta valoración, dividindo os tempos. Vale. Entón, bueno, axustadevos o tempo, na medida en que poidades. Goretti. Sí, eu voume axustar porque é doado non para o BNG o posicionamento sobre esta moción. Agradezo a intervención inicial tamén e saúdo de Manuel López e de todo o colectivo Renda Básica de Santiago de Compostela. No BNG coincidimos co contido da moción e coa proposta de facer justamente un debate a este respecto. Case podría dicir máis, o BNG gustaríanos que xa se tivese dado algún paso máis e xa estivésemos falando dos distintos modelos que pode haber. Non é que sexa a primeira vez que se fala da renda básica universal no Concello, xa hubo moitos debates deste tipo neste Concello, promovidos por distintas asociacións para falar justamente de diferentes modelos, diferentes maneiras de encaralos. Coincidimos na liña de que ten que haber un Estado que garanta justamente todos os dereitos básicos, que garanta os servizos básicos ao conxunto da poboación e que fomentar un debate neste sentido para socializar justamente cantidade de cuestións e que teñan que ver coa idea dun dereito básico para toda a poboación, pois parecenos fundamental, así que apoiamos esta moción. Eu só quixera acrescentar únicamente unha cousa, que mentres tanto, porque claro, fomentar un debate, estimulalo, facer partícipe e socializalo é un traballo importante que leva o seu tempo, que é lóxico, porque ás veces senón estes debates andan circunscritos en grupos moi pequenos e o conxunto da poboación non acaba accedendo a eles. Eu creo que iso é o que a administración ten que facilitar que o conxunto da poboación sí que saiba de que estamos falando cando falamos de renda básica universal, que cuestións son as que promove, por que aparecen, por que este modelo nestes momentos non é sustentável, por que temos que camiñar cara a outro modelo. Este tipo de cousas tenas que facer a administración, mas mentres tanto eu penso que nós o que temos é que seguir traballando para que aqueles elementos que hoxe están en xogo sexan moito máis beneficiosos para aquela poboación que está en situación de maior marginalidade, de maior precariedade, de maior pobreza. Refírome, por exemplo, tamén facía referencia Manuel, a que, claro, pois a Risga non dá solución tampouco a este tema, mas aínda así sabendo que temos que ir a este debate, temos que conseguir mellorar tamén as condicións e a situación da propia Risga, dun elemento que o único que fai moitas veces é poñernos nun procedimento administrativo pois moi farragoso, que a xente non é capaz de realizar, onde se están falando de cantidades que ás veces nin son suficientes, non son cantidades que permitan pois vivir esa vida digna que todo o mundo desexamos e, en xeral, poder facer, desde logo, que sexa considerado como un dereito e non como esa liña que moitas veces, pois, ao final é a única que queda, máis relacionado pois con caridade ou con subsidios, senón con esa idea de que son dereitos do conxunto da poboación, dereitos cidadáns. Así que o Bloque Nacionalista Galego vai votar a favor desta moción. Gracias, Goretti. Paco.
Grazas, señor alcalde. Pois o primeiro, saudar a Manuel López, a través del, a todo o colectivo de Renda Básica de Compostela, agradecerlle a súa presenza e as palabras que nos dirixiu. Nos estamos de acordo con que se faga un debate serio ao respecto dos efectos que pode ter a inclusión ou incorporación da renda básica universal. Temos que saber como vai impactar no mercado de traballo, no desenvolvemento económico, na presión fiscal, que custe ten. Eu digo fundamentalmente porque eu coñezo, fixen revisión de algúns traballos e pode ir dende o custe un 2% do PIB ata un 39% do PIB, dependendo dos estudos que se collan. Cales poden ser as consecuencias sobre o índice de pobreza e o índice de desigualdade? Claramente, sí, que os estudos deixan moi claro que a reducción do índice de pobreza, particularmente a reducción do índice de pobreza severa, é moi importante, e tamén a reducción do índice de desigualdade pola incorporación da renda básica universal. Temos que falar da posible cobertura legal, pois existen autores que efectivamente din que sí, que ten encaixe no marco constitucional e incluso mesmo como unha prestación non contributiva do sistema da Seguridade Social, polo tanto sí que tería o seu encaixe, pero nos entendemos que a dificultade que se atopa neste debate precisamente as evidencias. As evidencias están sesgadas, todas elas as que coñecemos, e por iso se fai tan importante pois, precisamente desenvolver este debate. Nos imos votar a favor precisamente pola proposta de que se debata. Vale, un debate necesario, como por exemplo aconteceu en Suiza, aínda que o resultado foi que o 68%, probablemente porque tamén se sesgou o debate con respecto aos inmigrantes, pois votou nese caso en contra. Nos creemos que un debate que vai moito máis alá da dicotomía de esquerda a dereita, entre outras cousas, porque si ben é certo que existen autores da esquerda, particularmente pois socialistas utópicos como Fourier ou neokeynesianos como Amparis, pero tamén é certo que defenden unha renda básica universal, pois autores neoliberais como Hayek ou como Friedman, por exemplo. Ou que en Finlandia, o proxecto que se está a levar adiante, pois que non puso en marcha foi o goberno de coalición de centro-dereita, do que participan os populistas ultraconservadores verdadeiros finlandeses, por exemplo. Ou ben que en Alaska quen puso en marcha a proposta baseada no prezo do petróleo foi o gobernador Jay Hammond, que era un gobernador republicano, ou determinadas cuestións, como por exemplo que o proxecto de Namibia ten un claro enfoque confesional, porque quen o desenvolve e quen o promoveu foi a Iglesia Evangélica Luterana, por exemplo, en España quen defende a renda básica universal, entre outras organizacións, e Cáritas española. Ou cuestións como que en Finlandia, a alianza de esquerda o que plantexe que esa renda básica ten que ser de 620 euros ao mes, os verdes din que 440, e curiosamente os liberais din que entre 850 e 1000. Por lo tanto, quero dicir que eu penso que ese debate é necesario, eu penso que todo o mundo pode sumarse á necesidade dese debate, porque, insisto, eu entendo que dende o punto de vista dun análise económico non estamos falando dunha dicotomía esquerda-dereita, probablemente o enfoque ou os obxectivos dos uns e dos outros poden ser diferentes, pero non o debate en sí mesmo das cuestións máis importantes, fundamentalmente facer esa comparación entre a evidencia e a teoría económica. Moitas grazas. Moitas gracias. Por parte do Partido Popular, Maite. Boas noites. Con relación á moción presentada hoxe dentro do Grupo Municipal Popular, queremos matizar algunhas cuestións expostas no texto. Xa que é certo que o Consello de Europa adoptou unha resolución instando aos Estados membros a mellorar os seus sistemas de rendas mínimas. Pero tamén, sinala a resolución, o que se precisa é de dar pasos intermedios antes de falar incluso da renda universal que permitan revisar e mellorar diversos aspectos dos sistemas existentes. Nese senso, compre indicar que en Galicia xa se está a producir importantes avances na mellora da cobertura do sistema de rendas mínimas e así mesmo está a traballar e mellorar os sistemas de información de cara a reducir a carga administrativa, o que se está a traducir nunha reducción dos prazos de resolución. E máis concretamente, a Renda de Inclusión Social de Galicia, a RISGA, que se configura como unha prestación vinculada á inclusión social activa, en liña coas recomendacións europeas, e que se está a mellorar con novos tramos como son o de inserción e de transición ao emprego, e que permitirán incorporar melloras tamén na cobertura da prestación. A nivel municipal, a primeira renda de inclusión social, Santiago Suma, foi aprobada neste Concello por un goberno popular e copiada posteriormente polo actual goberno con algúns retoques, pero con escasa eficacia na súa implementación.
Nós non estamos de acordo co establecemento dunha renda de carácter universal, aínda que sí que estamos de acordo co establecemento de rendas que axuden a paliar a situación das persoas máis desfavorecidas, o cal non temos que demostrar, xa o fixemos con feitos. Pero, ademais, é que o establecemento dunha renda universal ten numerosos custos que xa se están empezando a analizar. Provoca desincentivos a propensión a traballar. Ten elevados custos económicos. De onde saen os cartos para pagarla? Por lo tanto, provocará un elevado aumento do gasto público que habería que financiar, incrementando de forma importante a presión fiscal, sobre todo na clase media, que ao final son os que pagan maioritariamente os impostos. Incluso se estima que podería subir o que sería o tramo para estas familias de clase media, de rentas medias, ata un 49%. Ese incremento da presión fiscal, ademais, tería efectos perversos sobre a oferta e a demanda do traballo, o investimento e, polo tanto, sobre o propio crecemento económico, sen esquecer os incentivos ao posible eludir o pago de impostos. Ademais, a nivel internacional, podería incentivar a emigración hacia determinados países, o que le podería levar a un maior peche de fronteiras e incluso establecer diferenciacións entre os cidadáns dun país. Porque nós pensamos que o que ten que facer un goberno é fixar as condicións para manter o crecemento da economía e a creación de emprego, porque ter emprego non só aporta un salario, senón que serve para reafirmarse como persoas ou para ter un recoñecemento social. Porque xa temos instrumentos. Non é o mesmo unha renda mínima que unha renda básica. O que hai que facer é traballar sobre o que xa temos, perfeccionándolo, mellorándolo, como xa comentei ao principio da exposición. Porque percibir unha renda realmente sin facer nada non aumenta a felicidade das persoas, como tampouco aumenta a felicidade das persoas que teremos que soster o sistema. Porque o que aumenta a felicidade é a inclusión social, a inclusión laboral das persoas. Por iso, o que hai que facer é traballar sobre este desenrolo económico sostible da sociedade e traballar na creación e mantemento dos postos de traballo. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Popular vai a votar en contra da moción presentada, que sendo moi bucólica é ao mesmo tempo moi utópica e que leva a custos moi elevados que aínda non están totalmente cuantificados. Mais nada, moitas grazas. Gracias, Maite. Concha. Non, tes 2 minutos completos, Concha. Moi boas tardes. E agradecer o apoio ao Grupo do BNG e ao Partido Socialista a esta moción. Un dos propósitos era iniciar e abrir o debate sobre a renda básica universal e que se faga no Pleno da Corporación de Santiago de Compostela, onde estamos os representantes legítimos da cidadanía de Santiago. Creo que é un bo inicio e dá pé a trasladado á cidadanía e outras administracións como se propón na parte de acordos. Respecto de que efectivamente a adopción dunha renda básica universal é unha medida transversal que tanto se propón desde ámbitos ideolóxicos de esquerda como de dereita, certificano que Milton Friedman, desde un punto de vista de que os individuos terían maior liberdade para decidir e para vivir, plantease xunto con outras achegas como a de Zygmunt Bauman, que plantea que avanzamos cara a tiempos de globalización nos que e tecnoloxización extrema nos que non haberá traballo para todo o mundo. Ou María Mazzucato, que entende que é unha forma de redistribuir fiscalmente máis equitativa nun horizonte de moita productividade por motivos de avances tecnolóxicos. Tamén o Goberno do Estado constame que ten encargado un estudo á Autoridade Independente de Responsabilidade Fiscal para ver que suporía de presión fiscal e de redistribución ou implantación dunha renda básica universal, porque obviamente a condicionalidade á inclusión social non ten sentido nun horizonte no que o traballo vai ser un ben escaso porque mudaron a automatización e a tecnoloxización dos traballos básicos. Os exemplos xa explorados en Canadá nos anos 70 ou en Finlandia ou en Uganda desde 2016 dicen que se produce maior valor no traballo e máis calidade de vida e se reducen indicadores de saúde ou violencia que faen que as poblacións sexan máis sustentables, máis saudables e que ten un horizonte de futuro importante a rendas básicas non condicionadas, suficientes e individuais. Muchas gracias, Concha. Algo que engadir, Goret?
Sí, eu simplemente porque é unha mágoa, non, que o Partido Popular non se sume ao que é únicamente unha proposta para debater, para que a xente poida debater, saber o que hai, e hai distintos modelos ao respecto. Pode haber uns, pode haber outros, e igual están de acordo con uns, en desacordo con outros, e velos sobre a renda básica hai distintos estudos e tal. Eu, simplemente, dúas cuestións en que non estou de acordo, non? Bueno, por un lado, no tema de, claro, se lle chamamos a isto utópico e así xa o descualificamos, non? A utopía xa sabemos que é aquilo que serve para camiñar, é o único que nos pode facer mover, por un lado, así que benvidas aos posicionamentos utópicos que polo menos serven para que reflexionemos, non? Pero por outro lado, claro, si se quere ver, porque claro, isto levado ao máximo situación de desperpento, claro, podría dicirse, bueno, o paro non é necesario, non o deamos, non vai a ser, non? Porque é un desincentivo para traballar, non? E tal, podemos miralo desde outro lado. Igual resulta, non, que esta renda pode ser un incentivo positivo na subida dos salarios, non? Depende desde que punto de vista o mires, pode ser unha cousa ou pode ser a contraria, pode servir para ter salarios mínimos interprofesionais máis altos. Eu creo que facer unha oposición, non, entre renda básica e que iso non signifique que, por suposto, teña que haber emprego digno a partir da base, non, de que a xente vai preferir non traballar, eu creo que é unha generalización, ademais, absolutamente, vamos deixar entre aspas, frívola, bastante frívola. Logo, unha cuestión, a Risga, xa o comentei eu tamén, é un sistema que nestes momentos, tal e como está funcionando, a non ser que mude moito, é un sistema excesivamente burocratizado, que é moi complicado, e é un sistema que se basea nun asistencialismo que desde logo deberá estar superado a estas alturas. Entón, eu creo que ten moito que mellorar para que a Risga poida servir. Entón, mentres traballamos nesa mellora da Risga, por que non falar da renda básica universal? Por que polo menos non escoitar o que nos teñen que decir as distintas persoas que entenden coas distintas propostas, e logo, simplemente do que se fala aquí é de ter un debate público, única e exclusivamente. Se estivésemos discutindo un modelo, daquela sí que tería máis lógica, pero non querer dar un debate público, facer que a xente poida opinar e coñecer que é o que hai a este respecto, que é o que opinan as persoas expertas, a verdade é que non parece moi lógico, non? Gracias, Goretti. Paco, algo que engadir? Brevemente, solamente decir que hai que matizar algunas cousas que se teñen dito aquí, é dicir, os efectos da renta básica universal sobre o emprego, os estudos son pouco concluintes. A verdade é que hai efectos reducidos sobre a oferta de traballo. Con respecto ao aumento da presión fiscal, se se poden pagar ou non, bueno, pois, por exemplo, en un estudo da Universidade de Sevilla, en Andalucía, pois que di claramente que sí se podería, en un dos estudos, onde di ademais que ata sexta décim, pois os tipos que se pagarían serían inferiores aos que se pagan actualmente. A partir da sétima sí que son superiores, ou, por exemplo, un estudo do Instituto de Estudos Fiscais que di con respecto, neste caso é sobre o imposto negativo da renda, pois que efectivamente tamén sería sostible. Por lo tanto, eu penso que precisamente facer o debate chamando os expertos e poñer en riba da mesa primeiro a teoría económica, pero que a teoría económica non sempre ven a estar sostida polo que é a evidencia nos proxectos, nos programas. Insisto, porque prácticamente todas as evidencias, fixo referencia a Concha a moitas delas agora, pero que todas elas teñen o seu propio sesgo. Incluso tamén os modelos econométricos, dos que precisamente pois Maite é unha experta, tamén teñen o seu sesgo fundamentalmente pola orixe dos datos. Por lo tanto, eu entendo que sí que é bo facer un debate e estudialo. Gracias. Maite. Sí. Bueno, eu falaba do tópico porque se no debate sae a expresión hai tensións cos modelos actuais de política social son insostibles. Se os modelos actuais son insostibles, económicamente falando, falar xa de unha universalidade, de unha renda, parece un pouco utópico no momento actual do debate da cuestión. Segundo punto, non se pode debatir sin ter máis información. Para poder debatir hai que ter, non hai todavía estudos tan avanzados, hai algúns, pero non o suficiente, non hai suficiente información como para poder debatir. Eu non podo debatir se non teño información, eso está claro. Pero es que, ademais, para rematar, a moción, no punto 2, di claramente adoptar as medidas, instar a Xunta de Galicia, instar ao Goberno do Estado a que apoie esta mesma resolución e desenvolver todas as medidas que sexan necesarias para implantar, non para debatir, sino para implantar unha renda básica universal no Estado español. Por lo tanto, non se fala só de debate, sino de implantación da renda.
Xa digo, se para o debate, eu penso que a cuestión aínda non está o suficientemente desenrolada, non hai información, non hai estudos, porque ni Finlandia vale como caso. Non podemos comparar Finlandia con España para nada. Finlandia é un país, renda bruta media estaría en 3.000 e pico euros, a neta non, porque con impostos e os prezos que pagan os finlandeses evidentemente non, e falando unha renta universal de 600 euros, non é comparable. O mesmo en Rumanía, imaginémonos, imos unha renda universal europea. Quer dizer, o debate está moi verde porque non hai cantos cartos, a canta xente, a todo o mundo, os que entran, os que están. Está moi verde todavía a cuestión para facer un debate serio que poda ter unhas conclusións aceitadas e reais. Nada máis. Pasemos a votación, señor secretario. Votos a favor da moción presentada polo Grupo Municipal de Compostela Aberta relativa á implantación dunha renda básica universal. Votos a favor. PSOE, BNG, Compostela Aberta. Votos en contra. Grupo Popular. A moción quedaría aprobada. A seguinte é unha moción do Partido Socialista con motivo do Día Mundial da Saúde. Mila, Paco. Gracias, señor alcalde. Pois, efectivamente, con motivo do Día Mundial da Saúde, a Organización Mundial da Saúde volve a lembrar que un dos obxectivos para o ano 2030 e que os diferentes países acaden unha cobertura sanitaria universal para todas as persoas, non? Entendendo precisamente que iso é un instrumento esencial para acadar o obxectivo de saúde para todos. E precisamente este elemento, a cobertura sanitaria universal que pide a Organización Mundial da Saúde, a que nos leva precisamente non soamente a facer ese recoñecemento do día, senón tamén a solicitar unha vez máis que se promova a derogación do Real Decreto Lei 16/2012 de medidas urxentes para garantir a sustentabilidade do Sistema Nacional de Saúde. E o facemos polo seguinte, porque xa temos aquí falado e debatido que ese Real Decreto que supuso foi un cambio do concepto de beneficiario, se pasou o concepto de ciudadano por asegurado, e iso supuso pois prácticamente 900.000 tarxetas sanitarias retiradas, as persoas que eran beneficiarias até ese momento. Existen registros de que existen máis de 3.340 casos de persoas excluídas por asistencia sanitaria, determinadas comunidades autónomas, a incorporación do copago, que ven a representar ni máis ni menos que unha organización que eu entendo que non se pode decir que seja precisamente da extrema esquerda, como é a Asociación Española contra o Cancro, que di que na práctica a aplicación do copago significou que nun caso de diagnóstico de cancro de mama as familias con ingresos inferiores a 18.000 euros vían incrementados nun 15% o seu gasto familiar anual en saúde. Unha regresión claramente nos dereitos sanitarios, fundamentalmente pola reducción de recursos económicos. Hai que lembrar que dende 2009, cun 6,7% de gasto público en saúde, 6,7% do PIB, temos pasado neste proxecto de orzamentos 2018 a un 5,8%, é dicir, se teñen perdido 9.600 millóns de euros, é dicir, un 22% menos de recursos para o noso sistema sanitario. Claro, o resultado xa non vou a facer eu as conclusións, é que hai un informe da OCDE 2013 que di claramente que a disminución do gasto público en saúde en España conleva un incremento das listas de espera e uns efectos de saúde a largo prazo e consecuencias económicas para os máis vulnerables. No ranking dos sistemas sanitarios da Organización Mundial da Saúde temos baixado no último ranking 17 postos, pasamos do posto 7 ao posto 23, e o Consello de Europa, no seu informe de 27 de febreiro, lle pide a España que reconsidere o Real Decreto 16/2012 e a exclusión de colectivos da cobertura sanitaria. Polo tanto, diante non do que di, neste caso o Partido Socialista, sino do que din os organismos internacionais, eu entendo que o que ten o seu sentido é precisamente a derogación dese artigo. E simplemente rematar dicindo que antes falaba do 5,8% do PIB para estes orzamentos, este proxecto de orzamentos dos orzamentos xerais do Estado 2018, hai que dicir que son 2 décimas menos que mesmo no 2017. É dicir, levamos casi 2 anos escoitando que cambia o sentido da economía, que estamos saindo da crise, pero o que vemos é que o gasto en sanidade pública sigue baixando. Moitas grazas.
Moitas gracias, Goretti. Sí, o Bloque Nacionalista Galego xa adianto imos votar a favor desta moción do Partido Socialista, coincidimos, xa debatemos máis veces neste mesmo pleno a este respecto sobre as derivas que leva a sanidade pública, como os gobernos do Partido Popular están levando un proceso de privatización constante, de repagamentos, de problemas realmente graves no que significa tanto recursos humanos como materiais, e o intento realmente de cargarse, de facer realmente un golpe de Estado contra o modelo de sanidade pública, e o punto máis grave ese de supresión do dereito de acceso universal á sanidade. Así que nós estamos de acordo. O que sí que non comentou nada o portavoz socialista respecto do primeiro punto da moción, que é esa elaboración da estrategia local de promoción e protección da saúde, que eu quixera, vamos a entender que eso se fará dentro do Consello Municipal de Saúde. Entendo que será dentro do plan funcional do Consello de Saúde o lugar que onde creo que neste caso é un dos que sí creo que se está traballando para intentar facer esta estrategia local. Entendo que encamiñada dentro dese e non como algo aparte, digo eu, supoño, entendo que será así, mas vamos, con esa únicamente esa matización o noso voto vai ser afirmativo. Por parte do Partido Popular, Claudio. Boas tardes. Paco, quen non desexa un sistema sanitario onde a protección e a promoción da saúde sea unha prioridade? Penso que todo o mundo. Quen non desexa que dicho sistema nacional de saúde ofrezca unha cobertura universal? Todos. El Partido Popular quiere hacer tamén cosiñas. Pero una cosa son los deseos y otra cosa muy distinta es la viabilidad de un sistema nacional de salud, y para ello no se pueden olvidar ciertas cosas. Por ejemplo, en el año 2012 todos los países de nuestro entorno habían desarrollado programas de eficiencia para hacer sostenibles los sistemas nacionales de salud. Tras 7 años de gobierno socialista, ¿dónde se encontraba el Sistema Nacional de Salud? Nos olvidamos de que la deuda sanitaria había aumentado un 173%. Nos olvidamos de que se habían superado los 16.000 millones de euros de déficit. Nos olvidamos de que no existía un marco legal que regulara el acceso a la sanidad pública. 200.000 españoles no tenían acceso a la sanidad pública. Había un turismo sanitario al que accedían 700.000 extranjeros que sí tenían derecho en sus países a recibir sanidad y asistencia sanitaria, pero venían a España a hacerlo, y para ello dedicábamos 1.000 millones de euros. El Gobierno, en el año 2012, afrontó el problema con el Real Decreto 16/2012, y ello consiguió que sigamos teniendo un sistema nacional de salud, que no es de los peores del mundo, precisamente. Hemos conseguido que haya un sistema más justo con 1 millón de parados y sus familias, que pasaron de pagar un 40% del gasto del medicamento a no pagar nada. Dices una cifra de tarjetas sanitarias. Las cifras que a mí me salen son que a final de la legislatura había 700.000 tarjetas sanitarias más. Se garantizó el acceso al Sistema Nacional de Salud a los más vulnerables. Se garantizó que tuvieran las mismas prestaciones todos los pacientes, independientemente de su condición social. Se consiguió una asistencia sanitaria que no había hasta el momento en migrantes irregulares menores de 18 años. Hasta su alta médica. Se consiguió una asistencia al embarazo, al parto y al posparto. En estos momentos el Sistema Nacional de Salud español, según todos los datos, es el que ofrece la cobertura más amplia de Europa, y aunque la vía de acceso sea la medicina primaria, si se requiere la asistencia especializada o hospitalaria, se facilita en todos los casos. Fue Galicia en septiembre de 2012 la primera comunidad autónoma en desarrollar un programa añadido para dar cobertura a la población inmigrante irregular a través del Programa Galego de Protección Social de Sanidad Pública. Todo ello a mí se me antoja motivo suficiente para no solicitar la derogación del Real Decreto 16/2012, que por lo que se ve no ha dado tan malos resultados y se ha mostrado como una más que útil herramienta para permitir la supervivencia del sistema sanitario de salud, que al fin y al cabo es lo que se tiene que conseguir. No olvidemos que este Sistema Nacional de Salud nos da asistencia médica a todos,
y que la realidad es que nadie se queda sin ser atendido dentro del Sistema Nacional de Salud, independientemente de su condición. Concha. Bueno, boa tarde. En primeiro lugar, decir que mostramos o noso acordo con esta moción e que votaremos a favor, porque consideramos que non pode haber mellor conmemoración do Día Mundial da Saúde que perseguir o obxectivo de que todas as persoas teñan garantidos os dereitos de saúde. Ven a abondar no lema de que todos os dereitos para todas as persoas que deixábamos na anterior moción sobre a renda básica universal. Bueno, ademais tamén ven a sumarse a outras mocións presentadas por Compostela Aberta, polo BNG e polo PSDG en apoio á Rede Galega en defensa dos dereitos á saúde ou Foro Galego de Migración, que denunciaron como o Real Decreto 16/2016 supuxo a exclusión sanitaria e a perda de dereitos de saúde de miles de persoas no Estado español, vulnerando a Declaración Universal de Dereitos Humanos de acceso á saúde e cuidados sanitarios e os principios constitucionais de universalidade e non discriminación. Ademais de ser inhumana, como expuxo Paco Reyes na defensa desta moción, é injustificable desde un punto de vista técnico e económico. Estes días soupemos que desde que existe este Real Decreto de Exclusión Sanitaria ten tido importantes efectos na saúde das persoas máis vulnerables, as persoas en situación irregular. Unha investigación do Instituto de Economía de Barcelona e da Universidade Pompeu Fabra, titulado Os efectos letais de perder a cobertura sanitaria, comproban que desde 2012 a mortalidade incrementouse unha media dun 15% entre as persoas en situación irregular e sen cobertura sanitaria. E advirte a autora do estudo, Judith Ball, que os resultados son unha estimación mínima do que sospeitan é un problema maior. Por iso é que o Concello de Santiago de Compostela asinou un convenio con Médicos do Mundo para acompañar e superar os obstáculos que sufren diariamente as persoas migrantes sen regularizar para acceder a dereitos e cuidados de saúde. E tamén apoiamos a publicación do informe de vulneracións que recolle 170 casos de vulneración nos últimos 5 anos. E tamén este foi o motivo polo que incorporamos ao Consello Municipal de Saúde ao Foro de Migracións. E que é o que podemos facer desde o ámbito municipal respecto deste Real Decreto 12/2012. Bueno, en canto á elaboración da Estrategia Local de Promoción e Protección da Saúde, é tamén desde o Consello Municipal de Saúde que temos como obxectivo iniciar o proceso de elaboración dunha estrategia ou dun plan municipal de promoción e protección da saúde. Para iso xa mantivemos contactos co Departamento de Saúde Pública da USC e co director do Máster de Saúde Pública para orientar e participar na elaboración dun diagnóstico de saúde e comenzar a avanzar na elaboración participada do Plan Municipal de Promoción e Protección de Saúde. E, sin dúbida, claro, farase de acordo aos obxectivos de desenvolvemento sustentable 2030 co obxectivo de protección universal da saúde e garantía dos dereitos fundamentais de saúde para todas as persoas, porque estamos convencidas de que son os sistemas públicos de saúde universal e gratuita os máis xustos e garantes dos dereitos fundamentais. Moitas gracias, Concha. Segunda quenda, Paco. Sí, moitas grazas. Con respecto ao que dicía Goretti, non? Pois efectivamente o primeiro punto ten que desenvolverse a través do Plan Municipal de Saúde, do que acaba agora de falar Concha, porque aí sí que temos posibilidades de intervención dende o Concello no que é a prevención da enfermedade, a promoción da saúde e mesmo a reinserción social daquelas persoas que foron rehabilitadas, non? Despois dunha asistencia sanitaria. Por lo tanto, ese dende logo o camiño, e nos entendemos que temos que implicarnos de maneira moi importante a modo que fan, por exemplo, os países nórdicos, non? Con respecto á intervención de Claudio, claro, a cobertura universal a tivemos. Nos tivemos unha cobertura universal, por certo, que incorporou a todo o mundo, a todos os cidadáns en España, foi precisamente a Lei Xeral de Saúde Pública do 2011 Lei Zapatero, que queda arranxada co Real Decreto 16/2012. A sostenibilidade, claro, cando ti estás nun 6,8% do Produto Interior Bruto e os países do teu contorno en Europa pois están no 9%, no 8 e pico por cento, ou un sistema sanitario que está moitos postos por debaixo do sistema sanitario español, como por exemplo é o dos Estados Unidos, pois gasta un 16% do PIB, a verdade é que claro que é sostible. O déficit sanitario ten que ver máis ben ca mala orzamentación que se fixo dos sistemas sanitarios.
é o Tribunal Supremo quen decide que os menores, que as mulleres embarazadas e que as urxencias para os inmigrantes ilegais van ser atendidos igualmente. Iso é o Tribunal Supremo hai xa un tempo. Dende 2013, o problema é que, por primeira vez nun século, cada ano presentamos unha menor esperanza de vida con a anterior. Por primeira vez nun ano. E despois, simplemente xa, para rematar, que a lectura que fai o Partido Popular con respecto á aplicación dese Real Decreto, pois non coinciden nin na OCDE, nin na Organización Mundial da Saúde, nin no Consello de Europa. Digo eu que por algo será. Moitas grazas. Non, Goretti. Claudio. Desde este grupo queríamos preguntarle a Paco si está dispuesto a hacer una votación por puntos, diferenciando el primero y el segundo de los que haces en tu moción. Pois a verdade, Claudio, é que non, por un motivo moi sinxelo. Efectivamente, nos coincidimos, fixo unha expresión e Concha na súa intervención na que decía que mellor maneira de facer a celebración do Día Mundial da Saúde e particularmente dese obxectivo de saúde para todos, precisamente que derogar o Real Decreto 16/2012 e volver a cadar un sistema universal de saúde no noso país. Por lo tanto, non, a votación ten que ser conxunta. Pasaremos a votar, señor secretario. Votos a favor da moción presentada polo Grupo Municipal PSDG-PSOE con motivo do Día Mundial da Saúde. Votos a favor. PSOE, BNG, Compostela Aberta. Votos en contra. Grupo Popular. Abstencións ninguna, lóxicamente. A moción quedaría aprobada. A seguinte moción é Compostela Aberta en apoio ás reivindicacións do colectivo de profesionais do equipo multidisciplinar do Servicio de Urxencias Hospitalarias do CHUS. Concha, túa quenda. Bueno, moi boa tarde de novo. Agradecer a intervención de Alberto Rama e tamén agradecer a presencia do colectivo de profesionais do Servicio de Urxencias do CHUS que se achegaron aquí solicitando que ser escoitados e apoiados na súa xusta reivindicación de dotar de suficientes recursos humanos e materiais ao Servicio de Urxencias do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago, xusto para unha prestación de servizo público de saúde de calidade e digna para todas as persoas. Non é a primeira moción que neste pleno se presenta para que a Administración competente aborde a situación de colapso estrutural do Servicio de Urxencias do CHUS. Este pleno é tamén o Consello Municipal de Saúde é coñecedor da situación e ten actuado como intermediario solicitando que se atendan as xustas reivindicacións que os profesionais e pacientes traen ao pleno e que se adopten as medidas necesarias para resolver a preocupante situación de deterioro que ven sufrindo o Servicio Público de Saúde nos últimos anos. Nesta ocasión, sodes vos, as profesionais e os profesionais que forman parte da equipa multidisciplinar do Servicio de Urxencias, quen denuncian a situación de colapso do servicio e as consecuencias que isto ten na atención sanitaria á cidadanía. Factores como a crecente demanda do servicio propiciada polo abandono de parte das autoridades sanitarias da atención primaria, como temos abordado aquí no debate sobre a reforma da Lei de Saúde de Galicia, o envellecemento da población que incrementa a cronicidade e a pluripatoloxía dos pacientes, o peche de camas e a deficiente drenaxe de pacientes ás plazas son os que están a provocar unha situación de continuo colapso no servicio e durante diferentes épocas do ano. Esta situación xa é estrutural e cada día é máis grave e penosa e agrávase con políticas públicas que reducen e recortan en recursos humanos e materiais. O que denuncian os profesionais como Alberto Rama é a falta de renovación dos recursos materiais e a falta de actualización e dimensionamento adecuado dos cuadros de persoal. Como nos decía, a plantilla está moi por debaixo de outros hospitais con similares rexistros de entrada ou con similares poboacións. Esta situación só ven a consolidar un modelo organizativo que precariza as condicións laborais do persoal, xera un ambiente de presión e inseguridade cunha carga de traballo inapropiada e excesiva e redunda nunha disminución da calidade asistencial ás persoas usuarias. Porque as políticas de austeridade en materia de saúde e racionamento de recursos sanitarios teñen consecuencias directas sobre a calidade asistencial, os dereitos fundamentais e eventualmente tamén teñen riscos mortais. Está comprobado que os modelos organizativos e as deficiencias estruturais pasan por riba de dereitos tan importantes como a intimidade e confidencialidade
dos pacientes e das pacientes deste servizo. En canto a tempos de espera e ratio de pacientes atendidos, según información dos facultativos do Servicio de Urxencias, o número de pacientes que se atenden en turnos de 7 horas por facultativos para pacientes de nivel 2, de menos de 10 minutos de espera, e de nivel 3, de menos de 60 minutos de espera, está entre 13 e 17, cando os estándares internacionais fixan un máximo de 10,5 pacientes por facultativo. E no caso dos niveis 4, de menos de 120 minutos de espera, ou 5 de menos de 240 minutos de espera, está entre 18 e 30, cando os estándares fixan un máximo de 21 pacientes nestes niveis de gravedades. Tamén somos conscientes dos esforzos que o colectivo fixo para intentar reverter esta situación antes de chegar ás portas deste Concello. Somos coñecedores do que os intereses mostrados nas diferentes xuntanzas nas que trasladaron as peticións aos órganos de dirección do CHUS ou fixeron movilizacións e xuntanzas con diferentes representantes políticos e directivos dos Sergas para reverter esta situación. A falta de resposta e o incumprimento de acordos pois fixo que eles se dirixiran a este Concello e solicitaran a nosa intermediación, por eso traemos aquí esta moción e a sometemos a consideración e debate neste pleno, solicitando o apoio aos acordos referidos, a dotación de recursos profesionais e materiais suficientes para unha atención de calidade e con dignidade nos servicios de urxencia do CHUS. Goretti. Sí, ben, boa tarde de novo, volvemos coa sanidade. Eu quero agradecer a Alberto Rama as súas palabras. Tamén eu creo que lle temos que agradecer o conxunto da corporación en nome de toda a poboación a súa profesionalidade, o seu traballo entregado en situacións, a verdade, que moi deficientes, que todo o mundo coñecemos. Todo o mundo algunha vez tivemos que pasar por urxencias do CHUS e sabemos xustamente os problemas graves que hai de falta de dotación, de falta de persoal, que fan que xa se leve denunciado en moitísimas ocasións pois justamente todos estes problemas de falta de medios humanos e materiais e dunha situación que ás veces é insostível nun traballo que merece absolutamente ter o máximo arroupamento por parte justamente da administración. Entón, na medida do posible, eu creo que nós o que temos que facer é justamente apoiar esta moción. O Bloque Nacionalista Galego vai apoiar favorablemente, entendendo ademais, eu creo que agradecendo de maneira especial, porque ás veces parece que as queixas quedan e decimos, e de que vai a queixa? Pois vai do de sempre, parece que vai de nada, e en que se concreta? E aquí aparece concretada, non? Eu creo que esta concreción tamén nos axuda a dicir, pero fixadevos que están pedindo, non? Un celador, un auxiliar, unha enfermeira, 25 padiolas, 10 cadeiras de rodas, tensiómetros, electrocardiógrafos, 15 paus de soros. A verdade que é unha cousa que en certa maneira, eu creo que dá conta, danos unha lavazada de decir, esta é a desesperación en que estamos, que temos que andar dicindo isto é o que necesitamos para facer o traballo do día a día, e ao mesmo momento e ao mesmo tempo fainos visible, non? Fixadevos que pouco, non? E isto justamente é o que temos que conseguir, presionando de todas as maneiras e apoiando as súas demandas. Así que xa digo que pola nosa parte, por parte do BNG, todo o apoio a esta e a outra. Sería lóxico acrecentar aí, e todo o resto non que fai falta é un apoio clarísimo a favor da sanidade pública, a favor de que aí é onde teñen que ir investidos os recursos, e non a favor deste proceso que xa sabemos de privatización total, de intento de desviación e de aniquilar e de rematar coa sanidade pública. Entón, xa digo que nese sentido todo o noso apoio. Eu simplemente vou poñer unha pexa non dirixida ao colectivo, nin nada, senón a xestión que se fai ás veces desde o goberno ou desde Compostela Aberta deste tipo de mocións, non? Para nós, eu creo que era moito mellor que esta fose unha moción, cando menos, que se intentase traer ou ben como unha declaración institucional ou ben como unha moción de varios grupos, porque entendo que a entrevista que houbo a este respecto para trasladar estas cuestións foi feita na alcaldía, por tanto, o alcalde, e non sei se a concellera do ramo estaba, pero en calidade de representantes do goberno e non en calidade de representantes de Compostela Aberta. Como non é a primeira vez que pasa, eu pido que se mire un pouco, que se discrimine en calidade de que se está actuando, e cando sexa unha cuestión deste tipo, en calidade de representante institucional, o lóxico é vehiculalo a través de outra maneira e non dunha moción exclusivamente de Compostela Aberta.
Gracias, señor alcalde. Bueno, primeiro, saudar a Alberto Rama e a través dela a todo o persoal de urxencias do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago, particularmente o persoal de enfermería, auxiliares de clínica e celadores, e agradecerlle as súas palabras. Non é o mesmo de cara á cidadanía que se xades os profesionais que cada día estades atendendo a xente ou que os que fagades a denuncia da situación e da precariedade na que estades traballando que non que fagamos mesmos os representantes. Polo tanto, moitísimas grazas. Eu comenzaría precisamente o carón do que acabo de decir facendo unha puntualización a unha parte solamente, unha cuestión da intervención que fixo Concha, cando falaba de saturación ou de colapso. É saturación, é dicir, non se colapsan as urxencias precisamente pola vontade e o bon facer dos traballadores, dos profesionais que están en urxencias. O que pasa é que o traballo que se fai é un traballo noutras condicións moito máis difíciles e, polo tanto, con deficiencias, neste caso, estruturais. Pero, dende logo, non se chega ao colapso precisamente por vos, por todos vos. Saturación existe, porque saturación, cando resulta que hai un retraso no ingreso, porque o 90% mínimo dos doentes terían que estar ingresados nas 2 horas, aqueles que teñen que selo, están esperando máis de 4 horas, iso xa demostra que existe claramente unha saturación. Ou, por exemplo, pois cando máis de 15 minutos esperan pacientes que requiren a súa ubicación dentro de urxencias e que vienen en ambulancia. Iso é unha realidade, iso está acontecendo. Cales son os motivos? Pois os motivos para min, dende logo, non é o envellecemento da poboación, nin é a pluripatoloxía, nin é os enfermos crónicos. É unha realidade que temos. O problema é que non damos resposta a esa realidade. O problema é que os espazos son insuficientes e a estrutura é insuficiente. No caso do CHUS e do clínico é así de claro, porque existe un plan director do hospital aprobado no 2009 que precisamente recollía a ampliación de urxencias. Claro, o problema é que se aprobou no 2009, estamos no 2018, non se levou adiante ese plan director e, por certo, dende o 2010 non ten orzamento. Hai un problema de cálculo de necesidades do persoal porque, claro, sempre pensamos nas chegadas dos doentes, pero non pensamos que, ademais, hai que atender a todos os que están ali esperando, o que require moito máis persoal do que habitualmente se dá. A presenza dos residentes, que chegan prácticamente a 1/3 de todos os facultativos. Demora de exploracións complementarias de radioloxía, de laboratorios, a espera dos resultados, o peche, dende logo, de camas hospitalarias. Claro, todo isto ten consecuencias, que o que hai que decirlle a xente. É dicir, as consecuencias son por retrasos na analxesia, retrasos no inicio do tratamento antibiótico, retrasos na cirurxía de fracturas, reducción do cumprimento de vías clínicas, incremento da mortalidade. Isto está publicado, non estou dicindo nada especial. Por exemplo, unha duplicación do número de falecementos naqueles pacientes que están en un período de congestión. Ou, por exemplo, unha estadía maior en 3 días máis aqueles pacientes que tardaron en ser ingresados. Doentes con alta voluntaria, pois necesitaban, a maior parte deles, atención urxente e 11% ten que ser hospitalizado despois dunha semana, tendo ademais máis tempo de hospitalización. Isto é claramente un problema estrutural, que, por certo, recoñeceu o propio voceiro de Sanidade do Partido Popular no Parlamento de Galicia, Aurelio Núñez, cando dixo que efectivamente había que dotar as urxencias do CHUS cos medios que necesitaba. Pero un problema estrutural porque, claro, se en cada estación estamos a falar da congestión das urxencias, concretamente no CHUS, no inverno pola gripe, na primavera por asma bronquial e as alerxias, e no verán por problemas digestivos, claro, é evidente que o que estamos é diante dun problema estrutural, porque o que non pode ser é que todo ano, por unha cousa ou por outra, teñamos un problema de saturación de urxencias. O problema é claramente estrutural. O que hai que facer é resolvelo, poñendo en marcha unha vez por todas o plan director do hospital e dotando de recursos humanos as urxencias para que podan estar ben atendidos os nosos cidadáns e as nosas cidadas. Moitas grazas pola vosa intervención, dende logo o noso voto é favorable. Claudio Montero. Buenas tardes de nuevo. Gracias, Alberto Rama, por venir a mostrar la situación del servicio de urgencias. Claro, los datos que acaba de exponer Concha, pues no son los que a mí se me ofrecen por parte de la Consellería y por parte del hospital. En el año 2017 se atendieron a 154.763 pacientes, 80% de adultos, 20% de pediatría. Con respecto al año 2016 se aumentó un 2,88% el número de pacientes que solicitaron atención de urgencia. El volumen que se distribuye por turno es 45% por las mañanas, 38% por las tardes y 17% por las noches.
es decir, que el 83,2% de las solicitudes de urgencia se producen durante el día. En servicio de urgencias se utiliza el triaje de Manchester. Las cifras que estáis dando tampoco coinciden con las que yo tengo. Y, por ejemplo, yo puedo deciros que según los datos que se me ofrecen, y yo tengo que atenerme a los datos que se me ofrecen por parte del Sergas y de la gerencia, dice los pacientes más urgentes, es decir, nivel 1, código rojo, se atendieron sin ninguna demora, es decir, cumplen el estándar de los 0 minutos en la atención. Los pacientes de nivel 2 tuvieron una espera media de 12 minutos cuando el estándar son 10, es decir, una espera de 2 minutos sobre el estándar. Los de nivel 3 tuvieron una demora media de 44 minutos, es decir, por debajo del estándar, que son 60 minutos. Los pacientes de nivel 4 con una demora de 51 minutos cuando el estándar es de 120 minutos, por debajo de la media. Y los de nivel 5 en 78 minutos de demora media con un estándar de 240 minutos. Habláis del equipamiento. A mí hoy los datos que se me han ofrecido es que en los últimos 2 meses, con respecto a lo que el señor Rama decía, pues se han adquirido 20 sillas de ruedas nuevas, 10 camillas, 3 tensiómetros, 3 pulsiómetros, 2 electrocardiógrafos, y dicen que el equipo se repone de forma continuada, siempre en función de las necesidades asistenciales y del desgaste o deterioro por el uso que sufre. En cuanto al personal, los datos con respecto al personal, a mí los datos que me dan son de 41 facultativos, 70 enfermeros, 44 ayudantes técnicos y 32 celadores. Vosotros habláis de 24, pero resulta que hay 8 más en la entrada de urgencias que también son celadores que deben de contarse y que atienden la puerta también. La distribución por turnos es de 12 médicos, 14 enfermeras, 9 técnicos y 7 celadores en el turno de mañana, 12, 14, 10 y 7 celadores en el de tarde, 6 médicos, 12 enfermeras, 7 TCs y 5 celadores en el turno de noche. Me dicen que se ha contratado ya a un celador más en el turno de noche y que está previsto contratar otro celador más en breve. Decís que las plantillas de profesionales no están adecuadamente dimensionadas para atender la demanda actual. Sin embargo, de los casi 3.000 pacientes al año, si los dividimos entre los 220 días laborables de atención, suponen una media de 13,6 pacientes por facultativo y día. Según las sociedades científicas de la Sociedad Española de Medicina de Emergencias, como la ECP americana, se estima que se necesita un médico de urgencias por cada 4.445 urgencias año. Estamos hablando de que se está por debajo en 1.500 pacientes al año de atención. No existe ninguna encuesta de satisfacción reciente respecto a la calidad de la asistencia tan deficiente que dice que se hace en urgencias y tan límite que se va a hacer durante el presente año, según me indican, pero sí me indican que el número de reclamaciones presentadas en el año 2017 por déficit de asistencia fue de 175, lo que supone un 0,11% de los 154.763 asistencias prestadas. Si nos atenemos a los datos que yo tengo, que claramente no coinciden con los que aquí se están mostrando, pues tenemos que estimar que independientemente del déficit estructural que nadie niega, y que nadie niega tampoco que los facultativos y los profesionales que estáis atendiendo urgencias, por supuesto que estáis poniendo todo lo que podéis hacer y por encima de lo vuestro, pues yo creo que los datos no se corresponden con los que ofrecéis. Es todo lo que puedo decir. Podría contestarte, te contestaría. Como ya. No tengo turno de palabra, no puedo contestarte, pero luego los datos... Non, disculpade, non entrades ahora nun diálogo. Concha. En primeiro lugar, agradecer o apoio á moción do Bloque Nacionalista Galego e do PSOE e agradecer tamén a precisión de Paco respecto da saturación e colapso e como non recoñecer aos profesionais que evitan que se colapse o servizo. Bueno, a exposición de Cándido, unha vez máis, a realidade non se corresponde que a realidade e a experiencia dos profesionais e pacientes do CHUS nunca se corresponde cos datos que ten o Partido Popular.
Segue sen recoñecerse a realidade dos feitos e o grave dano que se está causando aos pacientes, di a Asociación de Pacientes e Usuarios do CHUS. Construen un discurso e unha realidade ficticia que se axusta ás súas políticas para manter o actual nivel de degradación asistencial e de autoridade na utilización do recurso. Resulta unha banalización intolerable sistemáticamente utilizada polos responsables sanitarios converter os pacientes en meros datos estatísticos. Para ele utilizan valores medios que nada din sobre un paciente concreto e que agrupan tanto aqueles que somos atendidos en tempos adecuados como os que agardamos horas. Calquera paciente importante ten valor en si mesmo e mentres nos servicios de urgencias do CHUS existan innumerables esperas de 4, 6 e 8 horas para recibir unha primeira atención, estáse producindo unha vulneración do dereito á asistencia inmediata que a propia Lei de Saúde de Galicia establece como principio reitor da atención urxente. E non o digo eu, outra vez, díceo a Asociación de Pacientes e Usuarios do CHUS despois da comparecencia do conselleiro aportando eses datos no Parlamento de Galicia. Tamén o dicen os profesionais que hoxe nos acompañan que non se cumpriron con eses compromisos de dotación de recursos materiais e de recursos profesionais e humanos. É o que eu podo decir. E logo, gustaríame decirlle a Goretti que habitualmente, cando recibimos colectivos que achegan iniciativa ou para traer a este pleno debates ou propostas, sempre lles propoñemos que tamén as trasladen aos outros grupos políticos municipais da corporación para que poidamos debatilas, conocéndoas e sexan apoiadas máis facilmente. E, obviamente, cando hai motivo para unha declaración institucional, na Xunta de Portavoces poden o valorar e poden decidir traela a pleno. Goretti. Sí, dúas cuestións. Para non meternos, porque xa sei que debe haber un sitio onde chamas e facilmente xa che dan tantos datos, eu tamén un día vou chamar aí a ver se nos dan. Pero o tema é que o papel terma do que lle poñen, eso xa o sabemos, o papel terma do que lle poñen para facer estudos, para facer tal, para dar datos, entón, claro, dependendo. Entón, claro, eu xa digo, claro, de quen nos imos fiar? Dos datos que dá a Consellería ou dos datos que dan o colectivo de profesionais? Isto como é, os datos das persoas que están no día a día. E xa non digo, mesmo que dubidásemos, que eu non dubido para nada, dos datos que dan as persoas profesionais que están ali no día a día traballando con iso, é que basta simplemente con que falemos con calquera das persoas usuarias do CHUS e do que acontece e do que pasa. É que eu creo que este é un clamor que non sei o Partido Popular cando vai recoñecer que é un clamor a deterioración justamente da sanidade nestes momentos. É un clamor en todos os lados. Entón, os datos non solucionan o problema, o que solucionaría é dicir, aquí hai unha demanda real, apoiemos esta demanda real, que lle dean isto e despois outro día discutimos de datos. Primeiro, imos dando esta reclamación. E logo, Concha, a respecto desta cuestión, eu simplemente dixeno ben claro, houve unha reunión que é feita na alcaldía, por tanto, non é en calidade de unha persoa que pertence a un colectivo, non van a falar con Martiño porque sexa de Compostela Aberta, senón que van a falar en calidade de alcalde, e por tanto está representando a institución, e hai que diferenciar a institución da organización a que pertences. Sería distinto se van ao local de Compostela Aberta a levar iso. E entón, esa podería ser. Pero entón, a tramitación non debe ser igual cando van ali en calidade xustamente do seu papel de alcalde e do teu papel de concelleira, que é moi distinto. A reunión que eu saiba tivo lugar na alcaldía, non tivo lugar no local de Compostela Aberta. Creo que o tratamento debe ser diferenciado nun caso e no outro. Paco, algo que engadir? Pois grazas. Non, decir que con respecto aos datos que leu o concelleiro do Partido Popular, obviamente son datos que lle pasou a Consellería de Sanidade, pero, Claudio, ti coñeces as institucións sanitarias do noso país tamén o mesmo mellor camín, e ti sabes que eses datos, en todo caso, pois deben facer referencia non ao noso clínico, sino no hospital do Dr. House, porque do noso clínico, dende logo, non son. Porque imos asumir que eses datos son certos. Claro, se eses datos son certos, por que os pasillos de urxencias do clínico están ateigados de camillas? Esa é unha pregunta que habrá que contestar. Di que se contrataron celadores e se van contratar máis celadores, pero non está a decir a Concellería que non é necesario máis persoal. Se habilitaron camas pechadas, porque o anunciou a xerente do complexo hospitalario, pero se non fan falta, por que habilitan camas que están pechadas? O conselleiro actual de Sanidade
fixo no seu momento, hai uns meses, a comunicación de que se vai a emprender toda unha serie de reformas que vai a cadar fundamentalmente consultas o bloque cirúrxico e tamén urxencias. Para que vai a ampliar urxencias se non é necesario non fai falta. Parte do que xa dixen antes, de que cando está saturada urxencias necesitas máis persoal, porque atendes non somente os que chegan, sino os que tes ali durante varias horas, pero que ademais deso foron moi suaves e a verdade que moi elegantes, neste caso concretamente Alberto na súa exposición, porque o que non dixo é que hai unha rotación de profesionais por mor duns contratos basura, que é unha auténtica vergoña que teñen que sufrir os profesionais da sanidade do noso país, e particularmente do noso complexo hospitalario universitario, porque ti sabes mellor que a min que esa rotación precisamente non facilita nin na coordinación nin na asistencia aos nosos doentes. Por lo tanto, eu non nego que ti leiches os datos que te pasaron, pero todos sabemos a realidade sobre eses datos. Moitas gracias. Bien, yo no quería personalizar, pero el año que llevamos, los últimos 12 meses, han sido personalmente un anos horribilis en la atención sanitaria que he necesitado. He tenido que ir no personalmente solo, sino con múltiples familiares al servicio de urgencias, y la verdad, como estáis hablando de que no se habla nada más que de datos que ofrecen, pues yo tengo que hablar de mi experiencia personal. Y mi experiencia personal de un año, sin haber utilizado ningún tipo de influencia, ni como facultativo, ni como nada, simplemente entrando por la puerta de urgencias, es que en ninguno de los muchos casos del último año he tenido que esperar ninguno de los tiempos sobrepasados. Ha habido códigos rojos donde se ha atendido en el momento, ha habido códigos azules donde se ha atendido antes de 45 minutos, el último hace 2 días todavía. La asistencia ha sido magnífica, la asistencia ha resuelto siempre los problemas, y yo, de verdad, quizás puntualmente, todo el mundo sabemos que hay colapsos, no colapsos, sino situaciones de aumento de demanda absolutamente insostenible. Pero estoy hablando de verano, estoy hablando de otoño, de primavera y estoy hablando de invierno, y mi experiencia personal es que realmente la asistencia se establece con una calidad envidiable y en unos tiempos que para nada se corresponden con lo que yo no veo, se corresponden más bien con los que se me han dado. Y esa es mi experiencia personal, en la que no quería entrar, pero no hablo ni de 1, ni de 5, ni de 6 veces a lo largo del año, hablo de más. Pasamos a votar, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Municipal Compostela Aberta en apoio das reivindicacións do colectivo de profesionais do equipo multidisciplinar do Servicio de Urxencias Hospitalarias do Chus. Votos a favor? Compostela Aberta, Benega, PSOE. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Popular. A moción quedaría aprobada. Continuamos e agradecemos a presencia dos traballadores e das traballadoras do Chus que estiveron aquí tantas horas, especialmente algún deles. Así que moitas gracias por asistir. Pasemos a seguinte con moción do BNG para o soterramento, servicios básicos e de internet na cidade histórica. Rubén. Grazas, señor alcalde. Bueno, eu tiña aquí unha moi sesuda intervención sobre a banda longa que renuncio a facer tendo en conta os tempos nos que estamos. Simplemente dicir unha cuestión: para nós é importante o tema do soterramento dos servicios básicos na cidade histórica, pero que realmente urxente é dotar de banda longa o conxunto da poboación da cidade histórica por dúas cuestións, non? Porque estes días que tanto falamos do plan especial, pois se hai algo no que podemos coincidir máis ou menos todos e todas, é que o objetivo fundamental ten que ser o de fixar poboación e reforzar a actividade económica na zona histórica. Bueno, para eses dous obxectivos é fundamental a prestación de servicios, é fundamental o gas cidade, é fundamental ter servicio de aparcadoiro, é fundamental toda unha serie de cousas, e entre elas, por suposto, a banda ancha, non? Hai un dato, e é o único dato que vou a dar porque me chamou poderosamente a atención,
do Observatorio da Sociedade de Información e Modernización de Galiza, que di que o 83,2% dos fogares galegos con rapaces e rapazas de entre 3 e 16 anos dispón do servicio de internet de banda larga, non? Fronte ao 59,8% dos domicilios sen nenos e sen nenas, non? É unha mostra, bueno, pois de que hoxe moitas persoas para decidir ter unha nova vivenda en determinada ubicación, pois determinado tipo de servicios como internet é básico. Todos e todas coñecemos algunha empresa que ten abandonado moi ao seu pesar a zona histórica pois por non ter fibra óptica e, por lo tanto, para nós esta deberá ser unha absoluta prioridade e unha urxencia do goberno e xa non digo nada máis. Paco. Señor alcalde, pois nos a verdade é que participamos da inquedanza do Bloque Nacionalista Galego ata tal punto que nos presentamos unha moción nese sentido para a incorporación da fibra óptica no casco histórico no pleno de setembro de 2017, foi aprobado, e presentamos unha pregunta para ser contestada oralmente, precisamente no pleno do mes pasado, do 18, para ver efectivamente que o que se tiña avanzado nese sentido. Claro, aquí o que temos é un problema. Dende logo o plan especial o recolle, dende logo sería o perfecto ese soterramento. O que pasa é que, claro, tamén temos que ser prácticos. Cal é o custe do soterramento? Teóricamente, os investimentos deberían vir pola banda do consorcio. Eu non vexo co orzamento que ten o consorcio e que as aportacións das tres administracións, particularmente das dúas administracións supramunicipais, posibilidade de poder abordar iso. Por lo tanto, eu que penso que o que temos que facer é resolvelo, e resolvelo como decíamos, se se ten que facer polo bolo, pois se ten que facer polo bolo. Por lo tanto, nos o que entendemos, nos imos apoiar a moción, porque efectivamente, ademais, é o que di o plan especial, pero nos entendemos que o que non podemos é seguir esperando uns orzamentos que nunca chegan para poder facer un soterramento dos servizos básicos. Por lo tanto, o que temos que facer é dar unha solución mentres non chegan eses orzamentos, que nos voltamos novamente a preguntarlle ao goberno para cando cale ese calendario que nos preguntábamos xa no pasado pleno, para cando ese calendario na que se podan cumprir. A poder ser, pedimos o ano, non soamente o mes. Imos votar, insisto, a favor. Moitas gracias. Bueno, nosotros también vamos a votar a favor. A mí la moción, bueno, estoy totalmente de acuerdo, pero me parece que es poco ambiciosa porque habla fundamentalmente de la fibra y, bueno, la fibra no es el único problema. De hecho, la solución que nos han anunciado de cambiar la fibra, o sea, un cable por otro, que lo permitiría el plan especial, porque nos añade un nuevo cable, a mí pues me produce un efecto agridulce, porque me alegro por los vecinos porque tengan este servicio que es súper necesario, pero perdemos la oportunidad de atender al resto de los servicios. O sea, ¿por qué? Pues porque yo creo que no podemos cuantificar el agua de abastecimiento que perdemos en la red, pero es brutal, seguro, porque cuando levantamos la red de Vasquiños, que era más nueva, bueno, perdía como un saco. Esa agua acaba en el colector, con lo cual la mandamos a la depuradora, nos gastamos dinero en depurarla, y si no la podemos depurar la mezclamos con agua sucia y la tiramos al río. El gas, los vecinos del casco histórico, salvo los que tengan la suerte de tener una huerta y puedan tener un depósito, están abocados a tener que gastarse el dinero en calefacción eléctrica, porque a ver quién sube una bombona cada 2x3 o con quién calienta una bombona con esto. El servicio de recogida de basuras es, bueno, claramente mejorable. O sea, las soluciones que tiene son todas malas. No digo, por Dios, no estoy diciendo que esto sea un problema de este gobierno, estoy diciendo que es un problema histórico, pero son todas malas. Y las ciudades históricas han avanzado en cosas buenas. Yo creí que la oportunidad iba a ser tres posibilidades. La revisión del plan especial en cuanto a normativa, el plan de gestión y la estrategia Smartiago. Veo que el plan de especial no se va a revisar en este mandato ni de broma, el plan de gestión no sé lo que va a ser de él, Smartiago ha ido tomando otros caminos y los servicios básicos ahí se quedan. En la vigencia del plan especial se hizo un esfuerzo enorme y positivo por la rehabilitación edificatoria. Yo creo que ahora es el tiempo de las infraestructuras.
por lo menos tener un plan, aunque sea 20 años vista, un plan de levantar las losas y de modificar, hacer un plan y comprometerse con él, y comprometerse venga quien venga, pero si no, pues no lo haremos y tendremos una ciudad preciosa o aparentemente bonita y unos servicios ineficientes, antiecológicos y penosos. Por eso vamos a apoyar la moción. Jorge. Boas tardes de novo. A veces non entendo moi ben certas propostas. Todos desexamos que canto antes millor, canto antes este a canalización soterrada millor. Nesta cidade temos un problema desde fai moitos anos cas infraestructuras. De feito, hai un traballo do consorcio redactado no período 2009-2011 na que se fai un análisis para a canalización de todas as infraestructuras. Ese proxecto de infraestructuras elaborado polo consorcio só ten un problema, o seu custe, a dotación orzamentaria e a complexidade para realizalo. No plan estratégico que presenta o consorcio 2016-2026 figura unha petición para incrementar a dotación económica do consorcio para poder acometer esas infraestructuras. Sorprende escoitar falar a Teresa dicindo que hai que ser ambicioso e hai que renovar. A min gustaría decir que o consorcio, que ten ese proxecto feito e que ten intención de canalizar soterradamente as infraestructuras, entre elas a fibra, tamén revisar o resto das infraestructuras, quero decir que no seu 85% ben financiado por fondos de administracións gobernadas polo Partido Popular, co cal adherímonos perfectamente a esa proposta porque tanto o goberno estatal como o goberno autonómico son dúas das partes principais da financiación do consorcio e, polo tanto, sí, estamos de acordo en que se faga, se leve adiante ese plan de infraestructuras e, ademais, que se asilice e se faga o antes posible. Polo cal, desde aquí, hoxe, fago claro, unha petición de aumentemos claramente a dotación de fondos para o consorcio para poder facer isto. Por lo tanto, aquí apoyamos esa proposta, espero que o Partido Popular tamén leve adiante esa proposta de aumentar os fondos para o consorcio para mellorar as infraestructuras tanto no goberno autonómico como en Madrid. A partir de aí, falaba Paco Reyes de que nos últimos meses se preguntou cal era a situación da fibra. Como digo, podemos ser ambiciosos, pero non depende de nós, depende de unha financiación que ten que vir de outras administracións e que últimamente gustalle máis recortar que poñer máis fondos. Eso xa sabemos todos, por eso está moi ben que se demande. E entón o que buscamos son solucións, porque é bastante complicado decirlle a un veciño que queres fomentar a vitalidade e logo non poder resolver temas como o acceso á fibra, por exemplo. Para poder facelo, todos sabedes que o impedimento é o plan especial que proíbe o novo tendido por fachadas e aéreo e que ademais nunha revisión do plan especial tamén se vemos que o informe de patrimonio da Dirección Xeral de Patrimonio impediría unha actuación nesa liña porque xa se ten preguntado e explicitado ante a Dirección Xeral de Patrimonio. Ante eso buscamos unha fórmula que é un convenio marco no cal a compañía suministradora de telefonía telefónica que ten unha dotación de rede de cobre, bueno, aceptaría modernizar a súa rede co consenso cos técnicos municipais que entenden que esa modernización e simplificación podería dar como resultado eliminar o cable de fibra, de cobre e instalar cable de fibra. Bueno, hai un proxecto piloto que sería en San Francisco que irá á próxima comisión asesora. Despois da aprobación dese proxecto piloto que irá á próxima comisión asesora, que entendo que debería ser o día 8 de maio, poderíamos estar en disposición de aprobar ese convenio con Telefónica para que a colaboración do Concello, que a colaboración da veciñanza, Telefónica pudera dar ese paso e estender ese acordo que sería similar ao que se está negociando, ou que se negociou para a instalación no ámbito de San Francisco para o resto da cidade. Eso é o que hai. Así o contestamos, creo que fai un mes, nesa situación estamos. A próxima semana, o próximo comisión asesora irá ao proxecto piloto e posteriormente o convenio. E desde aquí, reitero, as administracións que teñen que aportar fondos para o consorcio, pois por favor, que o fagan.
Rubén. Sí, renunciaba a segunda quenda, pero está visto que non ten sentido nesta corporación intentar reducir tempos, porque o que non ten sentido que non faga unha intervención completa e o resto da xente esgote o tempo e máis. Eu simplemente dicir unha cousa, non? Claro, gobernar é priorizar. O único que digo é que isto debería ser prioritario a respecto de outras cousas. Para mí, o que non é concebible é que existindo medios materiais para poder ter fibra hoxe, nunha parte por lo menos importante da cidade histórica, non se teña. Entonces, o que digo é que iso, desde logo, para unha parte importante da poboación dos comerciantes, é máis urxente que moitas outras cousas. Co ideal é facer todo o cableado, co gas cidade, ca renovación das canalizacións de auga e demais, e todo soterrado ben feito e demais. Bueno, ben, e hai que camiñar cara a eso. Ahora, o urxente é que non podes pasar 2 anos máis sin dar un servicio tan básico como ese. Yo sí. Bueno, el Concello no puede permanentemente decir que los problemas no son suyos. Los servicios básicos en la Ley de Bases de Régimen Local son competencia municipal, independientemente de que yo, desde luego, y nuestro grupo está a favor de que se aumenten los fondos del consorcio, por supuesto, ojalá que se puedan aumentar. También es cierto que habrá que priorizar, porque el consorcio tiene fondos. Y el Concello tiene fondos, y hay estrategias de desarrollo urbano sostenible, y hay estrategias inteligentes, y se pueden meter cosas en esas estrategias, y hay un presupuesto municipal. Lo que no se puede es, por lo menos decir, pues tengo un objetivo, el objetivo es esta calle, este año es esta calle, el alcalde de arriba, el otro año es, lo que nosotros pedimos es que se haga una planificación, aunque sea 20 años, pero que se haga y se priorice y que se respete, nada más. No te toca. Vamos a pasar a votación. No, unha frase non, Jorge. No, señor secretario. É dicir, xa está, son unhas horas. Votos a favor de a moción presentada polo Grupo Municipal do BNG para o soterramento dos servicios básicos de integración histórica. Unanimidade. Ai, non fixetes a segunda? Claro. Por unanimidade. É que pensei que ia agotar os turnos. Bueno, pois nada, un turno máis, un turno menos, veña, señor secretario. Non, xa está votado. Unanimidade, sí. A seguinte moción, aí podes meter a frase, Jorge. Do PSOE relativa a mellora da accesibilidade universal no Chus. Grazas, señor alcalde. Bueno, o hospital clínico, pois, imos camiño de un cuarto de século, dende que se abriu comezou a funcionar. Hai que decir que eu son consciente de que os Sergas ten moi bons profesionais para o que é o deseño, tanto exterior como interior, dos edificios sanitarios, tanto hospitais como centros de saúde, pero outra cousa, lóxicamente, é todo o que é a contorna, todo o que é a urbanización do mesmo, non? Vou enseñar unhas fotografías que amosan dificultades de accesibilidade xusto en fronte de urxencias, das que estivemos falando hai pouco. Ten a fochanca que pasar cara a urxencias con esta fochanca e con unha cadeira de rodas, pois é francamente complicado. Polo tanto, diante desta situación, nós o que entendemos é que sería bo facer unha auditoría da accesibilidade non somente do que poderíamos chamar territorio Sergas, é dicir, de todas as rúas e beirarrúas que engloban o complexo e que son, digamos, competencia da Xunta de Galicia, do Sergas, senón tamén das que o engloban e que son competencia da nosa administración, do Concello, pedir tamén, nese sentido, que se incorpore Tusa, porque en definitiva é o concesionario, é o responsable do transporte público, e tamén mesmo o concesionario do aparcadoiro municipal da Chopana, entre outras cosas, porque ademais o aparcadoiro que hai ali, tamén no hospital clínico, o certo é que para chegar onde está o propio ascensor, pois a verdade é que
atópaste unha situación similar a esta. Por lo tanto, nos creemos que o que hai que facer unha auditoría no sentido da accesibilidade e poñer a partir de aí un calendario cos recursos, cos medios e resolver estes problemas que son probablemente propios de hai 25 anos, pero que entendemos que xa teñen que ter unha solución. Insisto, as fotos que acabo de amosar son fotos xusto da entrada de urxencias do Hospital Clínico. Por lo tanto, nos entendemos que esta situación non se pode alongar máis tempo. Moitas gracias. Rubén. Sí, simplemente dicir que vamos a votar, por suposto, a favor desta iniciativa, dicir que, bueno, que todo o que ten que ver ca mobilidade do estacionamento no entorno do Chus é absolutamente terceiro mundista e eu creo que máis que auditar o que hai que facer é remodelar absolutamente todo, non? No caso concreto, pois, para persoas con mobilidade reducida, pois desde o noso punto de vista é evidente que hai poucas prazas de aparcamento para discapacitados e discapacitadas, as que hai teñen ademais pouco espazo para sair do coche coas cadeiras de roda e teñen que invadir sempre os carrís de circulación co perigo que eso tamén entraña, non hai ademais sinais que indiquen os restos dos condutores ese perigo e os accesos ao hospital desde os aparcamentos de persoas con discapacidade pois son moi precarios, moi perigosos e aparte diso, pois, como comentaba o portavoz do Grupo Socialista, en moitos casos son un auténtico laberinto de obstáculos, non? Pois ter que subir costas, percorrer traxectos longos ou mesmamente, como podemos ver todos os días no Chus, pois a maioría dos vehículos aparcados en riba das propias beirorrúas, non? Por tanto, eu creo que é absolutamente inadmisible, que é unha vergoña e que é unha das grandes asignaturas pendentes desta cidade. Por parte do Partido Popular, alguén vai a intervir? Pepe. Perdón por el despiste. Perdón. Vai un segundo turno a Jorge, pensei que tamén está volvendo a ter un... E dixen, estou tendo un cortocircuito neuronal xa por segunda vez. Boas tardes, alcalde, compañeiros. A accesibilidade universal, como todos sabemos, ten que ser compromiso e responsabilidade de toda a cidadanía e de todas as institucións. É preciso que todas as administracións traballen coordinadamente para cumprir os obxectivos marcados pola Lei Xeral de Dereitos das Persoas con Discapacidade, aprobada no 2013, e que sitúa España como un referente, como foi recoñecido polas Nacións Unidas que lle concederon o Premio Roosevelt. Este recoñecemento no ano 2013. Este recoñecemento, lonxe de acomodarnos no feito, debe ser un estímulo para animar o longo traxecto que aínda queda por percorrer neste terreo. A nivel de Estado estánse a facer moitas cousas e desde diferentes observatorios e organismos. Estás a elaborar, que isto nos parece moi importante, o segundo Plan Nacional de Accesibilidade de acordo co establecido na Lei Xeral. Un plan que precisa para o seu desenvolvemento do traballo e dos recursos de todas as comunidades autónomas, corporacións locais, empresas públicas e privadas e do Goberno de España. Por tanto, un cambio deste calado na nosa sociedade necesita da coordinación de todas as administracións, porque a accesibilidade non é únicamente unha acción normativa, sino que, sobre todo, é unha acción de cambio social. Todos os poderes públicos deben seguir traballando neste eido. Nesa dirección, no pasado mandato no 2014, o Concello, en colaboración con Cogami, elaborou un proxecto de execución de obras de mellora da accesibilidade en Santiago de Compostela que desenvolvía un nivel de proxecto de execución de 45 puntos e solucionaba os que eran os considerados os máis urxentes, cun investimento estimado de 105.706 euros e un prazo de execución de 2 meses. Este proxecto quedou aprobado en 2015 no Departamento de Contratación con planos e orzamentos individualizados para cada actuación. Aínda hoxe descoñecemos o labor do Concello a este respecto, a pesar do mínimo do custo e o fácil que era o facelo. Durante o actual mandato, o Pleno do Concello de Santiago, non o Goberno, senón este Pleno, ven dando mostras desa voluntade de contribuir a mellorar estas condicións de accesibilidade. 2015, instando a elaboración dun plan de acción de turismo inclusivo no Concello para o acceso a bens e servicios relacionados con actividades turísticas e do lecer,
Tamén medidas de accesibilidade no transporte público. 2016, solicitando a instalación de colectores para o lixo e a adaptación de parques públicos para facelos máis asequibles a todas as persoas. No pasado 2017, acordamos que o Goberno estudara o traballo realizado por Julio Louro, responsable da ACEM, para que, conforme o seu contigo, se elaborara e aprobara un plan de obras para executar aquelas consideradas máis prioritarias. Este plan de obras tería como objetivo a finalidade de facer de Compostela un exemplo de cidade accesible e universal. Precisamente nese traballo, que recolle un total de 13 actuacións consideradas máis urxentes, encontrábase un apartado dedicado ao Hospital Clínico de Santiago, sinalando a necesidade de actuar nun punto concreto, coincidente coa beirarrúa que citaba Paco Reyes. Polo tanto, os grupos municipais temos clara esa necesidade de actuar. O que non temos claro é o papel do actual Goberno municipal, posto que a día de hoxe non temos constancia de ningunha actuación en relación con estes acordos. Nin sequera temos noticia da convocatoria de ningunha comisión de accesibilidade para a supervisión das obras urbanas e rurais de rehabilitación, rexeneración e renovación para avanzar na limitación de barreiras arquitectónicas en Santiago de Compostela. Unha comisión de accesibilidade da que unánimemente acordouse que se convocaría sistemáticamente desde o mes de novembro de 2015. Pasaron 2 anos e medio e seguimos en noticias. En definitiva, e xa remato, alcalde, a pesar da escasa ou nula vontade mostrada por este Goberno municipal por xestionar as medidas que se teñen acordado neste pleno en relación coa mellora da accesibilidade, o noso grupo vai apoiar a proposta do Grupo Socialista porque consideramos de interese realizar unha auditoría integral de accesibilidade e, conforme a ela, establecer un programa de accións que podan ser executadas de forma coordinada para a implantación da accesibilidade universal nun contorno de tanta trascendencia como é o do Hospital Clínico Universitario. Moitas gracias. Apoiamos a moción. Bueno, vou empezar polo final por dar contestación ás cousas que decía Pepe ahora, porque falaba de proxectos aprobados, de 45 medidas. Bueno, esas medidas están feitas tanto no Campus Sur como na rotonda do Vial de Clara Campoamor, como as obras de accesibilidade que se fixeron en Fontiñas, fóronse facendo, ao marxen daqueles proxectos que se aprobaron en aquel momento, fóronse avanzando, e eu creo que os cambios en accesibilidade no últimos meses son bastante claros, dotando de accesibilidade a moitos puntos que levaban sendo un obstáculo durante moitos anos, e sempre que volvemos hacia atrás temos que recordar que o Goberno de Compostela Berta non sempre gobernou, pero os puntos estaban aí, quero dicir, agora hai moitos deles que xa están resoltos. A partir de aí, alégrome tamén dunha cousa, hombre. Paco, esa foto que sacaches era dunha fochanca nunha beirarrúa de titularidade dos Sergas que só os Sergas pode amañar. Claro, é sorprendente, porque eu pensei que as fochancas só as tiña o Goberno de Compostela Berta. Esa fochanca, ese problema desa beirarrúa, só o pode amañar os Sergas. E tamén diría algo máis. O que hoxe trae aquí Paco é unha proposta na que nós imos votar a favor, porque, sí, imos facer un plan de accesibilidade, porque nós falamos ca dirección do Sergas en tempos de Dr. Verdes, actualmente ca Serente Eloína, e, bueno, estamos traballando en que poda haber un plan de mobilidade e accesibilidade que elimine os coches de enriba das beirarrúas. Como vai haber accesibilidade se hai coches enriba das beirarrúas? É imposible. A xestión de aparcamento, a pesar de que varias veces se intentou falar con eles e chegar a algún acordo para facer iso máis accesible, sigue sendo unha competencia únicamente deles porque os viales son da súa titularidade. O estado dos viales calamitoso é da súa titularidade e a inexistencia de beirarrúas é da súa responsabilidade. Quero recordar que os Sergas é xestionado polo Partido Popular, entón hai que ir poñendo nomes ás cousas claramente. Por lo tanto, estamos totalmente a favor e o Goberno, de feito, ten un plan de accesibilidade pendente de licitación porque viña vinculados a fondos EDUSI e próximamente iniciaremos esa licitación do plan de accesibilidade. Pero creo que se hai un compromiso que a accesibilidade deste Goberno está demostrando, as obras que se están facendo na actualidade están á vista e creo que
O que deberíamos exixirlle aos Sergas que realmente cumpla cos seus compromisos. Fai un ano que nos prometeu que nos entregaría un estudio de mobilidade para ver cantas plazas de aparcamento son necesarias. Fai un ano que se lle ofreceu a parcela colindante ao CIMUS para dotar de aparcamento e sacar os coches das beirarrúas, e o único que tivemos ata de agora é a calada por resposta. Por lo tanto, sí, estamos a favor do plan de accesibilidade e sí, estamos a favor de exixirlle aos Sergas que actúe nos viales da súa titularidade ca mesma diligencia que outros partidos lle exixen a este goberno que fai moito mellor as súas cousas que está facendo os Sergas na súa parcela. Paco. Brevemente, pois dar as grazas polo apoio dos diferentes grupos, dicirlle ao voceiro do BNG, ten razón cando di non auditar xa remodelar. Ben, é certo, o que pasa é que son tantos os puntos porque eu escollín algúns deles, unha zona moi sensible, con urxencias, pero ti coñeces tamén como a min, pois o acceso aos laboratorios é o mesmo, o acceso ao ciclotrón é o mesmo, polo tanto, iso é un problema. E conxuntamente, o que di o Partido Popular, o que di Compostela Verde, é certo, é dicir, entendo que existen o que territorios Sergas, que digo eu, iso é responsabilidade de competencia, pero xe é verdade unha cousa. Eu penso que os técnicos, insisto, son moi bons no que é o deseño tanto dos edificios como da distribución interna, pero coñecen menos todo o problema da urbanización, non? Do seu contorno, e polo tanto os técnicos municipais sí que lles poden axudar nese sentido dando boas ideas. Eu entendo que todos os axentes teñen que implicarse, cada un deles, pois dar solución dentro da súa competencia, responsabilizarnos e resolver un problema pois que realmente é un punto negro curioso que ademais sexa precisamente o acceso a uns centros hospitalarios. Mais nada, e moitas grazas. Gracias, Paco. Algo que engadir do BNG? Algo que engadir? Sí, tes 2 minutos. No, solamente decirle al señor Duarte que cito a Javier Crae, hablamos otro idioma. E eu vou contestar ao que antes non dixen. Este goberno prioriza, e como prioriza e vai poñer fibra, por exemplo, vai resolver un problema de fai 10 anos a través deste convenio que fai buscando solucións. E tamén, como prioriza, está resolvendo os problemas de accesibilidade que nunca se resolveron. E a min o que me parece moi triste é que aos Sergas se lle ofrece unha parcela para facer un aparcamento, para resolver os seus problemas de aparcamento, e non fai nada. Que ten un problema moi grave de vehículos encima das beirarrúas que impiden que a xente con dificultades de mobilidade acceda ao centro e non fai nada. E eu creo que iso sí que hai que denunciarlo e hai que dicirlo públicamente. Pasamos a votar, pero entendo que unanimidade, señor secretario. Unanimidade? Sí, unanimidade. E chegaríamos á última das mocións, que esta que aceptamos do Partido Socialista sobre o Clube Ciclista Muebles Compostela. Gonzalo. Boa noite. Bueno, quero supoñer, pois, sendo un día como é o de hoxe, vendo ademais aquí dos membros do goberno, sobre todo grandes usuarios da bicicleta, porque hoxe é 19 de abril, un día mundial da bicicleta, non sei se o saberíades. Entón, me imagino pois, que esta moción pois, será aprobada, porque sería totalmente incongruente que por parte de todos nós pois, a rexeitáramos, non? Sobre todo porque tal, ademais, como colga o Departamento de Deportes no seu Twitter, cantos grandes momentos pois, temos pasado indo en bici, non? Pois iso é realmente o que quere pois, o Clube Ciclista Móviles Compostela poder organizar nos días tan especiais como son as festas de Ascensión, poder organizar pois, esa tradicional volta ciclista. Non? De aí que nós tendo coñecemento pois, que por segundo ano consecutivo non se vai a celebrar pois, esta tradicional volta ciclista de Ascensión. Sabemos que é unha volta ciclista cunha fonda tradición na nosa cidade, 18 edicións, parece ser que semella que non se vai a desenvolver porque o club que sempre nos últimos tempos que se encargou pois, da organización non conqueriu pois, acadar un acordo pois, neste caso co Goberno de Compostela Aberta. Non? O Concello de Santiago fomos sempre abanderados do deporte base de minoritario durante moitos anos, pois non debemos de deixar pois, de apoiar pois, esta cita. Non?
sobre todo pois pensando pois eses rapaces que xusto pois ese día pois lle gusta pois verse totalmente recompensados con ese aplauso aí na Alameda pola mañán e sobre todo pois o propio club pois que organiza pois a carreira con esa chegada pois xa tan tradicional pois na Avenida Xoán Carlos I, non? Esta decisión pois foi adoptada polo Goberno de Compostela Aberta o ano pasado, concretamente pola súa concelleira, e consideramos pois que debe ser totalmente reconsiderada e valorada porque coido que ainda estamos a tempo de poder redactar, aprobar un convenio tanto sexa pois con eles ou que sexa o propio Departamento de Deportes, peso ten destinado pois 170.000 euros para actividades e que se poida desenvolver pois a carreira pois no vindeiro mes. De aí pois que tivemos que presentala agora, non? Nada máis, moitas grazas. Rubén. Estamos de acordo e imos votar a favor. María. Grazas, alcalde. Eu vou me referir ao espírito da iniciativa, mesmo a noticia que saiu en prensa, e tamén o que podería ser a exposición de motivos. Pero non vou a considerar o texto do acordo, que estamos de acordo, valga a redundancia, de que deberá ser un rogo. Isto non é unha moción, por moito que queiramos os políticos. Isto que vou a decir non vende, nin gaña ningún voto, pero teño que decirlo. E non me refiro aos políticos, nin do PSOE, nin do goberno. Refírome a todos os que estamos, da varanda para a dereita. Agradecería máis rigor, máis respeto ao regulamento que estivo o goberno elaborando durante máis dun ano. Dito isto, imos falar da bicicleta. Agora acabo de acordarme do día perfectamente que deixei os ruedines pequenos, así que é un gran día. Estamos de acordo en que hai que manter e conservar os eventos deportivos que teñen unha boa aceptación social e deportiva, sobre todo cando, ademais, como neste caso, a Volta Ciclista vai ligada a unha tradición nas festas da cidade, neste caso a Volta Ciclista da Ascensión. É certo que pode entrañar, a súa organización pode entrañar dificultades. Eu algo sei, tocoume organizala, foi un desos eventos deportivos que non me quitaron moito o sono, pero este sí, así que podo saber ben do que se fala organizar este evento. Agora, claro, é certo que lle corresponde á concelleira e ao Departamento de Deportes, pois claro, remover os obstáculos e buscar solucións, pero eu teñolle demasiado respeto como para poñerlle axenda. Eu non lle vou dicir á concelleira con que se ten que reunir, cal ten que ser o resultado da reunión, só faltaría que lle puxera día e hora. Así que o noso voto vai ser favorable ao mantemento deste evento deportivo, pero nada máis. Grazas. Noa. Bueno, pois, que conste que estou de acordo. Isto non é unha moción, Gonzalo, é un rogo. E a verdad que é moi tarde para perder o tempo con este tipo de cousas, non? Mira, está vostede moi equivocado. Isto non se celebrou porque eu non quixera, nin porque dentro do Departamento de Deportes non puxéramos todas as posibilidades posibles habidas e por haber para que se celebrara esta proba. Non vou ter unha reunión agora, que xa tiven fai moitos meses unha reunión con este club, e nesa reunión ofreceronselle moitas posibilidades, pero ofreceronselle moitas posibilidades incluso antes de facer os orzamentos. Un convenio, non quixeron un convenio. Contratar a actividade, non quixeron contratar a actividade. Convenio con anticipado de gasto, bueno, pois un convenio con anticipado de gasto. Pediuselle unha documentación que non chegaron a entregar. E a última noticia que teño deste club é que me chaman para decirme que es que non chegan a tempo para pedir a carreira xa e que además tenían que haber cobrado sin enviar ningún tipo de documentación. Entón, a ver, eu teño actividades co tema do ciclismo por convenio con esta entidade que non dan problemas. Eu teño actividades contratadas con esta entidade que non dan problemas, pero estas sí, igual é que simplemente o club, e xa yo dixen máis dunha vez, non quere facer esta actividade. E é entendible, porque é unha actividade que leva moito traballo desenvolvela, porque come moitos recursos, non só personais, sino económicos tamén, e é entendible, é dicir, é unha actividade que hai momentos nos que non se fixo. Bernardino Rama non fixo esta actividade durante algúns anos, e non pasou nada, Entón, eu, de verdade que se o club, neste caso, tuvera sido un pouco máis sincero comigo por esta cuestión, eu creo que teríamos incluso encontrado unha alternativa que a eles
lle supuxera menos problemas organizalo. E outra cosa che vou a decir co tema de que o Concello, o Departamento de Deportes organice actividades deste tipo federadas. Por favor, léase usted la Lei de Deporte. Gonzalo. Sí. Mira, yo lo que no voy a entrar ya, María, es a valorar lo que es moción, lo que es ruego, lo que es proposición. Sino, si tengo que coger este pleno y el resto de plenos que llevamos hasta ahora, a lo mejor nos tendremos que ir para casa, todos, por la calidad de las proposiciones, mociones que estamos presentando, todos, pero todos. Entonces, no vamos a valorar lo que es proposición o no, porque incluso aquí me recuerdo que el ascensor de Triacastela se me acusó de que era un ruego. Habíamos presentado una moción y que eso que no tenía que ser una moción, que tenía que ser un ruego, con la importancia en sí que tiene un ascensor como este de Castel. Entonces no vamos a entrar en valorar lo que es ruego, lo que es moción, lo que es proposición, porque si no, da igual. Porque hoy estamos aquí a presentar una proposición para abrir 2 horas un jardín, entonces no vamos a valorar la calidad, porque cada uno valora sus propias proposiciones, mociones o ruegos que presente en cada pleno, ¿no? Entonces, contestando aquí a Noa, yo lo único que quiero es que se haga la Vuelta Ciclista a la Ascensión. A mí no me importa si Bernardino Rama la hizo un año, no la hizo. También hubo años que donde estaba Bugallo, donde estaba Vaqueiro, se hacían 3 días. Y era una prueba conocida a todo nivel nacional. Eso es la realidad. Entonces, el Departamento de Deportes, si no es a través del Club de Muebles Compostela, tiene tiempo suficiente y tiene dinero para poder hacerla dentro de un mes. Por eso dispone de 170.000 euros. Igual que el año pasado se gastaron 50.000 euros en el Día del Deporte y se pagan 11.000 euros a una empresa para decir o a una comisión, a ver en qué sitios se desarrollaban distintas actividades. Pues se puede hacer absolutamente lo mismo y que esta Vuelta Ciclista de la Ascensión se vuelva a recuperar, sobre todo para no perder la ilusión de esos niños que están deseando el poder hacer y ejercer su actividad. Nada más, muchas gracias. Rubén, ¿quieres decir algo? María. No. Marca sentido de voto. Moi ben. Votos a favor de esta moción urxente do PSDG-PSOE. Votos a favor, PSOE, BNG, Partido Popular. Votos en contra, ningún. Abstencións, Compostela Aberta, quedaría aprobada. Boa noite, xente de ben.